Buenas tardes a todos. Iniciamos a sesión do Pleno. O primeiro punto, aprobación se procede da acta da sesión anterior. Só un detalle. O programa que se emprega para pasar de voz a texto comete bastantes erros. Non é que nós vocalicemos aí demasiado ben tampouco, nin que falemos moi ben. Eu vou votar a favor igual porque enténdese, se nos fixamos enténdese, pero ao mellor habería que facer un esforzo por mellorar un pouco, revisar un pouco máis o que se pasa, porque, bueno, hai palabras que non son exactamente as que se din, eh. O noso prestixio como oradores queda, xa non somos moi bons, queda un pouco tocado. Pero bueno, voulle votar a favor. Alguna cousa máis? No. Bueno, entonces, votos a favor? Siguiente punto, expediente de modificación de créditos do vixente orzamento municipal mediante crédito extraordinario. Aquí. Sí, Carlos. No, en principio, mentre teñamos prorrogados os orzamentos, non? Hai que facer así. O que sobran unhas cousas, pois entendo que haberá que usar. Si pedir únicamente que lle demos a máxima celeridade a presentación dos orzamentos de 2016. Sí, nosotros nos vamos a abstener porque, analizada la documentación, observamos que esto es para pagar los equipos de impresión, pero resulta que el contrato venció, si no recuerdo mal, en agosto del año pasado. Es decir, hace 7 meses que estamos con unos equipos de impresión y no había partida. Tuvieron 7 meses para arreglar esto. Entonces, hombre, pues nos abstenemos porque 7 meses pues indica un poco cómo funciona el ayuntamiento. Isabel. Quero recordar que finalizou o contrato o 5 de agosto, concretamente coincide cando se foi a antigua interventora, e como usted sabe, hasta finales de septiembre non se incorporou a nova interventora, por iso é o retraso. Entonces, a parte de outras moitas cousas, esta modificación de crédito é pa iso, pa evitar os costes, non é simplemente unha apreciación. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Siguiente punto. Participación no Plan Provincial de Aforro e Investimento PAI 2016. Carlos. Nada, eu preguntei na Comisión de Asuntos Xerais, non sei se son eu que teño que explicalo, pero para que a xente tamén un pouco o saiba, nosotros hai 370.000 euros que llos debemos a entidades bancarias. Este plan o que fai é que en lugar de deberllos a entidades bancarias se lle deba á Deputación, non? E aforramos os intereses. Así foi como entendín eu, pero en principio, pois, vou votar a favor, lógicamente. Sí, e Rafa. No, ninguna cuestión, a favor. Estamos de acuerdo. Pasamos á votación. Votos a favor? Unanimidade. Siguiente punto. Proposición para que o Concello se incorpore como socio público fundador na asociación sen ánimo de lucro do Grupo de Acción Local que xestionará os fondos Líder de Galicia 2004-2020 no ámbito territorial das comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal. Carlos. Pois, o mesmo, non? Se isto é un grupo que vai xestionar eses fondos Líder, en principio, lóxicamente, temos que estar interesados en formar parte. Entón, en principio, vou esperar a ver que din o resto de grupos. Rafa. Sí, estamos de acuerdo. Nos parecería interesante que creo que recordase que hay cuatro representantes y no hay nadie, ni de Ortigueira ni del ayuntamiento, me refiero, ni nadie de Ortigueira, ninguna asociación de Ortigueira. Sería bueno que alguien estuviera que representase a nuestro concello. Isabel. Bueno, o Concello xa formou parte do Grupo de Acción Local nos fondos PRODER do ano 2002 e 2000 a 2018. E tamén formou parte no Grupo de Acción Local, ahora mismo no Grupo de Desenvolvemento Rural. Entonces, ahora redúcense eses 31 grupos pois a 24, e por iso é formar. A proposta é, pois esa, nombrar o alcalde para que nos represente nesa posición. Moi ben. Pasamos á votación. Votos a favor? Moi bien. Bien, siguiente punto, mocións de urxencia. Isabel, Bueno, Bueno. Non sei se tenéis. No, ningún comentario. No. Isabel, entonces. Ya, pero algo de la planta, ¿verdad? Borrador. Bueno, parecemos que empecemos cas alegacións da planta de gas, que, bueno, xa na comisión informativa tenemos un borrador bueno, que o vou ler se vos parece. Isabel fala alto se podes. Ah, vale. Vista a resolución do 12 de febreiro do 2016 da Dirección Xeral de Enerxía e Minas, pola que se somete a información pública a solicitude de autorización administrativa e aprobación do proxecto de execución denominado Plan Satélite de Almacenamento e Regasificación de Gas Natural Licuado en Ortigueira e promovido pola empresa Gas Galicia SDG SA, expediente IN 627A 2015/30-0, publicado no Boletín Oficial da Provincia de data 22 de febreiro de 2016, visto que se concede un prazo de 20 días para a presentación de alegacións, polo que o prazo remata o vindeiro 16 de marzo do 2016. Tendo en conta que, primeiro, segundo se fai constar na resolución do 12 de febreiro do 2016, preténdese situar a planta satélite de gas na parcela de referencia catastral 15062 A 0700027400007Q, polígono 7, parcela 274, en Arregas, parroquia de Luía, modificando, por tanto, o emprezamento inicialmente aprobado por resolución da Dirección Xeral de Enerxía e Minas da data 18 de novembro de 2011, pola que se otorgou a Gas Galicia a autorización administrativa para a distribuición de gas natural canalizado no termo municipal de Ortigueira, na provincia da Coruña. Expediente IN 627 A 2010/9-0, publicada no Diario de Galicia do 30 de decembro do 2011 e no Boletín Oficial da Provincia do 23 de decembro do 2011, xa que conforme ao disposto nesta autorización administrativa, o suministro de gas natural realizarase dende unha planta de gas natural licuado, situada no polígono industrial de Cuíña, no termo municipal de Ortigueira, e dende a que vertirá a rede de distribución cara ao núcleo urbano. Punto número 2. Os veciños da parroquia de Luía amosaron ante o Concello a súa preocupación e malestar polos prexuicios que lles vai supoñer a instalación da planta na parcela sita no lugar de Regas Luía, xa que entenden que lles vai afectar a súa calidade de vida, pois preténdese acercarlles aos seus domicilios e ás súas fincas que na maioría constituyen o seu medio de vida. Non se debe esquecer que a parcela onde se pretende ubicar a planta está no contorno de parcelas adicadas á agricultura e gandería. Unha instalación que tería consideración de nociva, perigosa e insalubre. Punto número 3. Que no termo municipal de Ortigueira existe solo máis adecuado para a ubicación deste tipo de instalación, xa que no polígono industrial existen parcelas vacantes, polo que se debería respetar a ubicación do polígono industrial contemplada nun principio na autorización outorgada no ano 2011, xa que contaría co conformidade tanto dos veciños como da corporación municipal, e boa proba diso é que no seu momento non se presentou alegación algunha. En consecuencia, propoño ao Concello Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, manifestar o apoio da Corporación Municipal aos veciños de Luía na súa oposición a que a planta se instale na parcela de Arregas, por considerar que a mesma pode afectar a súa calidade de vida debido aos perxuicios que lle suporía tanto ás súas vivendas. como as fincas no contorno dedicadas a cultivos agrícolas e gandeiros. Segundo, personarse o Concello de Ortigueira como administración pública interesada no trámite de información pública do expediente de autorización administrativa e aprobación do proxecto de execución denominada Planta Satélite de Almacenamento e Regasificación de Gas Natural Licuado en Ortigueira, a Coruña, promovido pola empresa Gas Galicia, expediente IN 627 A 2015/30-0, e realizar as alegacións que se insertan como anexo. Terceiro, manifestar que o Concello de Ortigueira estima beneficioso a instalación da planta de gas no municipio de Ortigueira, polo que para acadar dito fin a entidade local está disposta a estudar fórmulas de colaboración coa empresa promotora Gas Galicia para alcanzar unha solución que puidera ser beneficiosa para ambas as dúas partes, o que facilitaría unha implantación dos depósitos nun espazo axeitado e non problemático no futuro. Cuarto, remitir certificación do presente acordo á Dirección Xeral de Enerxía e Minas aos efectos oportunos. Quinto, facultar ao señor alcalde presidente tan amplo e bastante como o dereito a que requira para a prestación das alegacións e a sinatura dos documentos que sexan necesarios para a efectividade do presente acordo. No obstante, o Concello Pleno acordará a que estime pertinente. Anexo ás alegacións a ubicación da planta de gas natural licuado na parcela sita nas Regas Luía. Primeira, a parcela onde se pretende actualmente instalar a planta de referencia catastral 15062 A07 00027400007Q, polígono 70, parcela 274, en Arregas, parroquia de Luía, está clasificado nas normas subsidiarias de planeamento municipal como solo non urbanizable de protección agropecuario, solo rústico de especial protección agropecuaria, de conformidade coa Lei 9/2002 da Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia. E esta está dentro da área de mellora ambiental e paisaxística do Plan de Ordenación do Litoral aprobado por Decreto 20/2011, polo que se debe ter en conta que, aínda que o artigo 37 en relación ao 33.2 F da Lei 9/2002 da Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia contempla como usos permitidos en solo rústico de protección agropecuaria as instalacións necesarias para os perxuicios técnicos de telecomunicacións, a infraestructura hidráulica e as redes de transporte, distribución e evacuación de enerxía eléctrica, gas, abastecemento de auga e saneamento, sempre que non impliquen a urbanización ou transformación urbanística dos terreos polos que discorren o proxecto que se pretende instalar. Por un lado, significaría a urbanización da parcela, xa que habería que dotala de servicios urbanísticos como acceso rodado, suministro de enerxía eléctrica, ademais de que no proxecto contémplase a construción dunha base de formigón na propia parcela. Por outra banda, a instalación da planta de gas excedería da simple rede de transporte, distribución e evacuación do gas, polo que se estaría ante un suposto contemplado do artigo 71 da citada Lei 9/2002, para o que sería necesario tramitar un plan especial de infraestructuras e dotacións. É evidente que o principal motivo para a tramitación e aprobación dun plan especial de infraestructuras e dotacións, así como para a autorización para instalar este tipo de infraestructura en solo rústico, é garantir o interese xeral. No presente caso, dito interese xeral está garantido, xa que o Concello de Ortigueira no seu día tramitou e aprobou un plan parcial para a ordenación do solo industrial a Rega Cuiña, en cuxas ordenanzas se contempla o uso industrial de todas as súas formas, permitíndose ademais os seguintes: oficinas comerciales, hoteleiro, asistencial e sanitario, e existindo na actualidade parcelas baleiras en dito polígono nas que tería cabida este tipo de instalación. O artigo 12.2 do Decreto 20/2011 establece que a área de mellora ambiental e paisaxística engloba, polo tanto, as chairas, as vertentes litorais e o espacio natural e o espacio rural máis directamente asociado ao mar. Constitúe, na maior parte dos casos, as áreas sometidas durante as últimas décadas a maior presión antrópica. nas cales se fai necesario conservar e, de ser o caso, recuperar a súa calidade ambiental e paisaxística, preservándoa de inadecuados procesos de ocupación edificatoria, especialmente aqueles dispersos, difusos e incoherentes co modelo territorial proposto. Polo que a autorización da instalación da planta nunha parcela incluída dentro da área de mellora ambiental é totalmente contradictorio co espírito e obxectivos do Plan de Ordenación do Litoral e impediría a súa recuperación ambiental e paisaxística, lesionando de maneira sustancial o valor da área na que se atopa, o cal soamente sería posible en aras dun interés xeral maior, o que, como xa se expuxo no párrafo anterior, no presente caso non concorre dita circunstancia porque, reitérase, o interese xeral está garantido coa instalación da planta nas parcelas do polígono industrial. Segunda, a distancia do polígono industrial ao casco urbano de Santa Marta non é moi superior á distancia entre un casco urbano e a parcela sita no lugar de Regas Luía. Ademais, dentro do polígono ata o casco urbano na parroquia de Cuiña, hai varias vivendas unifamiliares ás que se lles podería dotar do servicio. Por outra banda, esta planta está dentro do plan de expansión de gas en Galicia para o período 2015-2020, aprobado pola Xunta de Galicia, no que, segundo as manifestacións realizadas tanto pola Xunta de Galicia como pola empresa, faise unha importante aposta pola gasificación dos polígonos industriais e é evidente que a instalación da planta no polígono industrial A Rega Cuiña facilitaría a dotación deste servicio ao polígono, cumplindo un dos obxectivos principais do plan e ademais de dotalo dun servicio máis que o fixera máis atractivo para a instalación de futuras empresas. Terceira, en base ao exposto, interésase que se manteña a ubicación da planta nun principio prevista no polígono industrial, dado que é solo adecuado para este tipo de instalacións. Garántese o interés xeral e non suporía a degradación nunha parcela sita no solo rústico de especial protección agropecuaria. Estas son as alegacións. Bueno, estas son as alegacións que plantexa o Concello, o Goberno, bueno, co acordo tamén dos outros grupos da corporación, co Bloque Nacionalista Galego e que o Partido Popular. Entramos a debate, Carlos, sobre estas alegacións. No, simplemente eu estive atento ao que leía Isabel e vendo que recollía a nosa suxerencia, que era que en ningún caso se lle dixera a empresa que podería haber outra parcela fora do polígono, é dicir, se no futuro hai que chegar a iso, pois xa se falaría, pero en principio nosotros non lle debemos dar tantas facilidades á empresa. É dicir, a empresa non é unha ONG. O feito de estar nunha mala situación económica tampouco significa que un concello vai a ceder a calquer pretensión de calquera empresa. Non? Entón, eu, en principio, estou a favor, claro. Sí, Rafa. Bueno, pues como es un tema ya hablado en la reunión con los vecinos, nada más que mostrar nuestro acuerdo favorable, esperar a hacer las gestiones oportunas, pues que para a quien se le dirija estos escritos, pues que lo atiendan con la debida diligencia para que efectivamente Ortigueira, si tiene algún día que tener una planta de gas, que la tenga en el único sitio donde se puede instalar, que es en el polígono industrial. Bien, nosotros agradecemos aos partidos da corporación, Bloque Nacionalista Galego e Partido Popular, o apoio que tuvemos a hora de redactar estas alegacións e si fixemos esta modificación que nos plantea Carlos, vémola correcta. Nosotros aí quizás formos un pouco máis precisos, pero, como di Carlos, temos tempo a eso. Eu o que manteño é que se esta empresa ou se outra empresa, a nosotros interesanos que se instale no Ortigueira. Por eso, a mellor aí fomos un pouco máis, quizás máis sensibles en ese tema, pero si recollemos ese dato e parecenos moi ben. E gustanos que haxa este tipo de acordos porque vai en beneficio de Ortigueira, dos veciños de Ortigueira, como ten que ser todo, e ojalá pase moitas veces esta situación. Por outro lado, tamén axudamos ou preparamos unhas alegacións para que os veciños as poidan presentar en tempo e en forma. Sabemos que eles mismos que as poden presentar pola súa conta, por suposto, pero bueno, creo que non está de máis que nosotros como Concello que axudemos a redactalas e a confeccionalas. E ao final, pois, o único que tendrían que facer é amplialas se queren, modificar algunha, si queredes, ou ben ao final pois hai un espacio para firmalas, para que as firmedes outro día e as entreguedes antes da fecha de caducidade, non? Queres lelas, Isabel? Sí. Sí. A Dirección Xeral de Enerxía e Minas, Santiago de Compostela. Alegacións á instalación dunha planta satélite de almacenamento e regasificación de gas natural licuado na parcela de referencia catastral 150 62 A 07 000 27 40007Q, polígono 70, parcela 274, sito en Arregas, parroquia de Luía, termo municipal de Ortigueira. Os veciños e veciñas residentes na parroquia de Luía, como mellor proceda en dereito, din: Primeiro, que teñen conocemento da resolución do 12 de febreiro de 2016 da Dirección Xeral de Enerxía e Minas, polo que se somete a información pública a solicitude de autorización administrativa e aprobación do proxecto de execución denominado Planta Satélite de Almacenamento e Regasificación de Gas Natural Licuado en Ortigueira e promovido pola empresa Gas Galicia. Expediente IN 627 A 2015/30-0, publicado no Boletín Oficial da Provincia de data 22 de febreiro do 2016 na parcela de referencia catastral 150 62 A 07 000 27 40007 Q, polígono 70, parcela 274, en Arregas, parroquia de Luía, concedendo un prazo de 20 días dende a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia o 22 de febreiro do 2016 para que todas aquelas persoas naturais ou xurídicas que se consideren perxudicadas nos seus dereitos poidan presentar alegacións. Punto número 2. Que estiman que a instalación da devandita planta lles causará diversos perxuicios afectando tanto a súa calidade de vida como ao valor das súas propiedades, polo que en tempo e forma presentan as seguintes alegacións á instalación da planta de gas natural licuado na parcela de referencia catastral 15062 A 07000 2740007 Q, polígono 70, parcela 274, en Arregas, parroquia de Luía. Primeira, a parcela sita no lugar de Arregas, parroquia de Luía, no termo municipal de Ortigueira, é unha parcela de uso agropecuario, ao igual que as demais fincas da súa contorna, as cales constituyen na súa maioría un medio de vida dos seus propietarios, xa que as dedican a cultivos agrarios ou a usos gandeiros, ben en pequenas explotacións, ben para o autoconsumo. A instalación dunha planta de gas licuado suporía, cando menos, unha perda de calidade dos froitos de ditas parcelas cara a posibles clientes, tanto os agrarios como os do sector gandeiro, patacas, hortalizas, leite, carne, etc. E non e no peor dos casos, un risco para a saúde ante posible unha planta de gas licuado, a cal, sen lugar a dúbidas, é unha instalación nociva e peligrosa e insalubre, agás que esta zona sexa de uso industrial. Perde considerablemente o seu valor tanto para os usos, residencias, lecer, cultural, deportivo, gandeiros, agrarios, así como o valor paisaxístico, o que implica directamente unha perda de valor das propiedades dos veciños e veciñas, tanto das súas vivendas como das explotacións agrarias, gandeiras, fincas, etc., causándolles graves perxuicios. Terceira, outro perxuicio que terían que sufrir os veciños e veciñas residentes do lugar é ter que convivir diaria e continuamente cunha instalación perigosa, nociva e insalubre, o que disminuiría a súa calidade de vida, xa que non soamente afectaría a súa saúde física, senón tamén psíquica, xa que estarían constantemente baixo a presión dunha ameaza de risco sobre as súas vidas e propiedades. Cuarta, todos os perxuicios que a instalación da planta lles causarían aos veciños, veciñas e residentes da parroquia de Luía, no presente caso non se pode sustentar en favor a un interés xeral maior, xa que o Concello de Ortigueira dispón de solo industrial onde tería perfecta cabida a instalación de planta de gas natural licuada, emprazamento que se contempla nun principio no ano 2011 e o cal non se presentaron alegacións algunha. Quinta, ademais das consideracións anteriormente expostas, débese ter en conta os seguintes aspectos urbanísticos e ambientais da parcela onde se pretende instalar a planta. O proxecto de instalación da planta de gas na parcela de Arregas Luía non respeta a normativa urbanística vixente, dado que está clasificado como solo rústico e non sería un uso autorizable segundo o disposto nos artigos 31 da Lei 9/2012 do 30 de decembro de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural de Galicia, a non ser que se tramitase o correspondente plan especial de conformidade co artigo 71 de dita lei, xustificándose nun interese xeral e a non existencia dun solo máis adecuado para este tipo de instalación, o cal non se dá no presente caso, xa que no municipio de Ortigueira existe un polígono industrial que posibilita a realización da instalación e garanta o interés xeral. Recordar que o polígono industrial era un trazamento no que se pensou nun principio. A parcela tamén está incluída na área de mellora ambiental e paisaxística do Plan de Ordenación do Litoral, aprobado polo Decreto 20/2011, que de conformidade co seu artigo 12.2 esta área engloba as chairas, as vertentes litorais e o espacio rural máis directamente asociado ao mar, e constitúe, na maior parte dos casos, as áreas sometidas durante as últimas décadas á maior presión antrópica, nas cales se fai necesario conservar e, de ser o caso, recuperar a súa calidade ambiental e paisaxística, preservándoa de inadecuados procesos de ocupación edificatoria, especialmente aqueles dispersos, difusos e incoherentes co modelo territorial proposto, polo que a autorización da instalación da planta nunha parcela incluída dentro da área de mellora ambiental é totalmente contradictorio co espírito e obxectivos do Plan de Ordenación do Litoral e impediría a súa recuperación ambiental e paisaxística, lesionando de maneira sustancial o valor da área na que se atopa. O obxecto do proxecto, planta de gas satélite de almacenamento e regasificación de gas natural licuado, supón unha actuación que vai máis alá das redes de transporte e de distribución, sendo unha actuación que conleva a urbanización e transformación urbanística dos terreos onde se implante, o cal tampouco está permitido pola Lei 9/2002 polos solos rústicos de especial protección agropecuaria, polo que solicita na Dirección Xeral de Enerxía e Minas que se teña por presentado en tempo e forma a presente escrito de alegacións e, en base ás mesmas, non se autoriza a instalación da planta de gas licuado na parcela número 24, polígono 70, no lugar das Regas, Luía, e se manteña o emprazamento no polígono industrial. Ben, está. Sí, bueno, aquí hai un error na parcela. Vale, corrigindo. Bueno, quero dicirvos que máis amplias me parece que é difícil que sexan esas alegacións. Levades unhas alegacións moi completas por parte dos veciños e creo que o traballo, pois, que está completado a partir deste momento. De todas formas, eu trasladei a Fernando Rey estas alegacións para que las revisaras como portavoz de voso. E ainda hai uns días para modificar algo, como vos dixen, si queredes. E despois firmadeas todos os que poidades, veciños de Luís, se queredes algún máis tamén, e entregámolas e esperemos. Pero bueno, o traballo está feito, os deberes están feitos. E nada máis. Temos agora, seguinte moción. Temos que votar. Ah. Temos que votar. Votación, perdón. Urgencia. En primeiro lugar vamos a votar a urgencia. Votos a favor da urgencia? Unanimidade. Votos a favor da moción? Unanimidade. Moi ben. Ahora está completo. Siguiente moción de urgencia. Moción de urxencia, asunto reconocimiento extrajudicial de crédito número 1/2016. Tendo en conta a existencia de facturas correspondentes a prestacións realizadas no exercicio 2015 pendentes de aprobación, vistos os xustificantes de gastos de referencia por importe de 354.089,37 euros e os documentos que integran o expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2016, visto o informe de fiscalización da interventora de data 10 de marzo de 2016, comprobando que as actuacións facturadas foron realizados. Considerando que este expediente non puido estar preparado a tempo para poder sometelo a dictamen da Comisión Informativa, pero tendo presente que é imprescindible a súa aprobación plenaria para proceder ao pago destas facturas, en virtude do disposto no artigo 60.2 do Real Decreto 500/1990 e tendo en conta as competencias que me otorga a legislación de réximen local aplicable, propoño que se adopte o seguinte acordo. Primeiro, declarar a urxencia deste asunto. Segundo, aprobar o expediente número 1/2016 do recoñecemento extrajudicial de créditos e levantar o reparo de intervención e recoñecer as obrigacións correspondentes por importe de 354.089,37 euros. Vamos a proceder á votación de urgencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, aprobada a urgencia. Pasamos a votación. Pasamos ao fondo da moción. Carlos. Nada, simplemente a mí meu pai sempre me decía que non asinara nunca un papel en blanco, e entón, como non sei nin con detalle nin sin detalle, o sea, como non teño nin idea deses datos, pois simplemente por coherencia vou votar en contra, sin dubidar que a mellor pois sexa algo super necesario, pero non podo votar a favor. Rafa? Sí, el argumento es el mismo, lógicamente. Nos traen un reconocimiento extrajudicial de crédito por más de 300.000 euros y no sabemos ni qué facturas son ni qué consisten. Nos lo podían haber enseñado hoy por la mañana, si el informe es de ayer, pero ni hoy por la mañana estaba a disposición nuestra. Por lo tanto, y siendo muy generosos, un poquito más que el señor Legarreta, no votaremos en contra porque entendemos que las facturas hay que pagarlas, pero tienen que entender que como mínimo nos tenemos que abstener porque no sabemos de qué va el tema, porque no nos lo han enseñado. Bueno, si me acabas, perdón. No, si me acabas de decir que las facturas hay que pagarlas, Sí, claro. sabes de qué va el tema. Sí, hombre, pero no sabemos qué facturas son. Bueno, pues son facturas que están conformadas y que hay que pagar a los proveedores. Pero nadie lo discute, ¿sabes? Sí. No las hemos Por favor, visto. por favor, está hablando. Sí, claro. No, esta situación viene dada en función porque con las deudas que hemos tenido que hacer frente, que no creo que se las vuelva a recordar otra vez nuevamente, con esas deudas el Concello no tiene liquidez, porque el juzgado es el primero que quiere cobrar antes de los proveedores. Y si quiere le vuelvo a desglosar todas las que tuvimos que pagar para no hacer frente a estas. Por eso hay un reconocimiento extrajudicial de esa cantidad. Esperemos que este año no lo haya. Esperemos. A ver, es que igual estos fantasmas vienen desde 2009. Ay, Bueno. me cachis. Va del siglo pasado. Aparte, cuando nosotros entramos en el poder el 13 de junio, el presupuesto estaba consumido un 70%, con lo cual ya me dirá usted cómo hacemos con un 30% para cubrir ya solo, ya no digo más que las necesidades mínimas de este Concello. Después de llevar aquí 16 años, usted sabrá lo que se gasta, pues, en luz, en personal y en todo lo gastos corrientes. Sí, pasamos entonces a la votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstenciones? Gracias. Siguiente punto, de mociones de urgencia no tenemos máis, ¿no? Bien. Siguiente punto, dar conta das resolucións dictadas pola alcaldía dende a última sesión plenaria. Xa teñen. Sí, Carlos. Sí, simplemente, a ver. Carlos, espera. Ah, perdón. Damos un poquinho de tempo a que se poida gravar, porque senón sale cortado. Simplemente, todas estas resolucións ditadas pola alcaldía, lóxicamente, para poder saber con detalle cada unha delas, pois habería que vivir aquí no Concello, non? Ou contratar un asesor só pa min, que é algo imposible, non? Entón, pois, casi hai que tirar un pouco a voleo. Entón vou preguntar pola 637, se me poden, se non pode vir outro día e mirala, que son 1.326 euros de dietas. Non sei de que viaxe. Perdón, dime. Hai a número 637, son 1.326 euros de, bueno, custo de locomoción, dietas e tal. Simplemente saber de que son. Si non me poden contestar agora, non pasa nada, que veño ao Concello e miro. 1636. No, 637. Pero esta xa estuvo no anterior pleno. Sí, es do anterior pleno. Isto xa é do anterior pleno. Ah, entón é un erro meu pola administración digital Sí, o que pasa que viñeron. que está Sí, é implantando. que viñeron as das dous. Esta son a partir da 690. Vale. Sí. No, 691. É igual, xa mirarei. Pero bueno, se queres... Cal era que dicías, Carlos? A 637, pero da igual. Non pasa. Isabel, miramos e respondemos che, Sí. Non, veño un día e miro. Comprobamos, sí. Algunha cousa máis? Tamén, claro, pero é o mesmo erro, non deixámolo. Iba a preguntar pola 750, saber canto foi a subvención a Aspromor, pero non pasa nada. Consulto noutro momento. A 750. Sí, a mí ahora non ten nada. Dá o mesmo, xa miraremos con calma. Non vamos a aburrir ahora a xente con un erro meu. Vale. No, non é erro, Carlos. Mañán ou pasado, bueno, cando sea o lunes, damos esa explicación. E algunha cousa máis? Non. Rafa? No, de guetos nada, ninguna cosa. E un dar conta non ten votación. Siguiente, dar conta do informe de intervención sobre o cumprimento do obxectivo de estabilidade presupostaria con motivo da prórroga dos orzamentos de 2015. Polo que eu entendo, eu publiquei outro día nas redes sociais que, para que o saiba todo o mundo, no? Que o Concello a 31 de decembro debe 2.900.900 e pico mil euros. Bueno, é unha certificación da señora interventora, e que iso supón o 46% dos ingresos anuais, na miña linguaxe, que a mellor non sei se me explico ben, non? A outra cousa é que un ano máis non cumprimos co obxectivo de estabilidade e que temos que someternos a un plan de saneamento. É así, non? Non, é simplemente asegurarme de que o que leo se corresponde ca realidade. Sí. Bueno, eu quería dicir unha aclaración. Os 2.900.000, casi 3 millóns de euros son de préstamos. De préstamos bancarios. Aparte temos todas as facturas e todo o que nos están reclamando. Si nos reclaman todo e pagamos todo o que nos reclaman, pois estaremos superando os 5 millóns de euros. Xa sumando 1.800.000 do Consorcio Galego de Benestar, máis todas as facturas que hai pendientes de pago a esa cantidad, a situación Estas son non é moi bonita. como as obligacións reconocidas. A situación do Concello é moi complicada. Isto vémoslo facilmente, con un presupuesto de 6.300.000 que teñemos unha deuda dese importe, pois, a calquera lle preocupa e vemos claramente que sí. Que nos toca? Pois apretar moito o cinto e salir desto pois canto antes. Por eso o préstamo este intentamos aforrar algo aí, queríamos cancelar. Si, cancelanse dous, de feito. Cancelamos dous préstamos. Sí. Con un préstamo que temos da Diputación, que nos sale a tipo de interés cero, non? Cancelamos dous que nos están cobrando intereses. Cancelamos dous e aportamos 19.000 euros noutro. Sí. A ver, sempre moito mellor ter os préstamos ca administración, que non che cobran intereses, además teñen 2 anos de carencia, que cunha entidade bancaria, que non vai perder, desde logo. Entonces, supoñemos que se o PAI o vamos recibindo continuamente, pois a idea é eliminar os préstamos bancarios. Eliminar os gastos de intereses. De todas formas, quédanos moito por andar. Eu creo que nuns anos que se vai a chegar a controlar esta situación, pero bueno, non é fácil, e o que queríamos tamén é que nos parara pois todo este goteo de sorpresas que vamos pagando cada pouco, non? Temos algunha situación máis complicada que me preocupa, pero bueno, intentaremos na medida do posible pois dar transparencia a todo, eso sí, poden preguntar o que queiran, e corrixir esta deuda, porque a situación económica que temos non nos deixa facer moitas cousas aínda que as queremos facer. E doi, porque os veciños pois veñen, pois pídenos, e nosotros, claro, a voluntad nosa é axudarlles a que a súa convivencia e as súas cousas a faigan da forma máis fácil posible. Pero non é fácil. E terlle que dicir a unha persona pois, que non lle podes axudar con algún evento, con unha necesidade, é moi complicado, pero bueno, eu creo que co tempo, que non moito tempo, que saldremos desta situación. E agradecemos de todas formas o recoñecemento e a tranquilidade que ten moita xente. E eso, bueno, logo pasamos ao seguinte punto que temos: dar conta do período medio de pago do cuarto trimestre de 2015. Carlos. Nada, eu, o sea, non vou ser eu o que informe. Así que eu, No, eu douche a palabra. Sí, eu leí, sí que son, sei que o período medio de pago son 81 días, o que non sei é a desviación típica. É dicir, a media son 81 días, pero a mellor hai quen cobra os 10 días e hai quen cobra os 180. Por darlle un pouco de humor, eh? Non, outra cousa. Rafa? Sí, bueno, aunque yo sé que van a seguir todo el tiempo echándome a mí la culpa de todo, que soy el mal de males. La cuestión es que el periodo medio de pago, cuando yo dejé de ser alcalde, era de 12 días. Entonces yo tan malo no era, porque ahora están 81 y subiendo. Y el problema es que en el próximo trimestre, en vez de 81, ya vamos a estar en 100. Y así sucesivamente. Entonces ustedes digan lo que quieran, hagan lo que quieran, porque los números están ahí. Y si yo pagaba en 12 días, porque ustedes pagan en 80? Échenme la culpa de lo que quieren. Pero piensen una cosa, que los que están esperando por cobrar no lo entienden. Porque antes se cobraba y ahora no. A partir de ahí, hagan lo que quieran. Pero Mire. é moi bueno. Sí, es Mire, facilísimo. cobraba o que cobraba. Porque a factura da xira do veciño do 2013 pagámola nosotros. Pues por una factura que cometeran algún error en la tramitación. Si no sabe Estaba que no. perfectamente doblada cando a encontramos. Bueno. A do 2013 e do 2014. Claro. E era Os dun xurelos importe, da xira do veciño, era dun señor importe Girón. brutal, ¿no? Eh? Eso que eran 100 euros. Pero mellor facíanlle falta esa Sin persona, duda. era máis de Pero 100 euros. si errores los van a cometer ustedes también. Vale, Va a sí, venir pero cantidades entonces non veña importantes. dicindo aquí que o período medio de pago, claro que o período medio de pago, se non lle pago a Fenosa, claro que o período de medio de pago, se non pago as demandas, se non lle devolvo o ICIO a Teodoro Moreda, que eran 168.000 euros cando se tiñan que devolver, claro que o Hablamos período de medio Moreda de pago despois, si le parece. aos proveedores no tempo estipulado dos 60 días, claro, non lle vou pagar. Pues antes cobraban e ahora no. Non, sí que cobran. No, van a cobrar no. e van a No. Non se preocupe, que sí que todo o mundo vai a cobrar. Pero se usted deixa a situación do Concello como a deixou cando se marchou, con unha execución do presupuesto tan alta, como pretende que mantevemos os 12 días que decía usted? No, Eso é imposible. Vostede que Trabajo. xestionou este Concello durante 7 anos como alcalde, sabe perfectamente que eso que non pode ser. Porque non é só o Sí que presuposto, é tamén a liquidez que vamos ter, a tesorería que temos, os ingresos que hai no Concello. Eso sabe perfectamente. Perfecto. Aquí pódenos dicir, porque desde aí non ten ningún problema. Eu tamén estive sentado aí no seu sitio e tamén podía dicir de todo. Intentaba ser moi razonable, como vostede sabe. Pero pódese dicir o que se queira. O que pasa é que despois hai que estar aquí no Concello, nas oficinas e en intervención e en tesorería para poder facer o que de vostede. Xa sabe que non é así, claro. Ni nadie o cree. Que va. Podo dar unha Sí, como non. apreciación? Se tan bon gestor, pa que firmou un préstamo de pago a proveedores por 1.500.000 euros no 2012? Claro, lógicamente, os va a O sea, pagar. pagar a proveedores. Claro. Entonces tampouco tiña usted tan saneadas as contas. Cuando me fui, sí. No saneadas non. No saneadas non, Sí. senón non tiñamos 2.962.000 euros Totalmente de deuda. saneadas, bien lo saben. No, Y con no, liquidez. no. ¿Cuánta liquidez había el día que yo me fui? ¿Cuánta? Non é, a liquidez podía ter. Ah, pero ¿cuánta era, señor alcalde? Es igual. ¿Cómo Era que es un millón de igual? euros. Ah, un millón y pico de No, euros. no. ¿Cómo que no? Bueno. Tiene usted el informe y, si no lo tiene, pídalo en intervención. Pero iso nun momento puntual do Concello de Ortigueira. Puntual. Nosotros podemos ter esa liquidez sin problema. Pode haber eses cartos en tesorería, pero a deuda é deuda. Como dice que usted fixo unha boa xestión cando lle estamos dicindo aí un momento que ten 2.900.000 euros de préstamo, Sí, eso que lo ten, explico. que ten aínda préstamos Sí, pero si me dejan. Do 2003. Sí, que ten préstamos do 2003 da piscina e deso sin pagar Sí, claro. e que nos están reclamando moita deuda que vostede non tiña pagado. Onde estaba a boa Se lo xestión? explico. A boa Es xestión porque hay non esa, existía. se lo explico, porque hay una residencia funcionando y se pide un crédito para que esté funcionando, porque hay una piscina funcionando y se pide un crédito para hacer la piscina, porque se que pidió un crédito para comprar muchos terrenos que hacían falta al ayuntamiento para hacer instalaciones, pues para eso se pide el dinero. Lo mismo que cuando uno compra un piso, tiene una deuda, sí, pero tiene un piso. Tenemos deuda, sí, pero tenemos una mejor residencia de ancianos probablemente de Galicia. Tenemos una piscina magnífica y tenemos un montón de instalaciones porque pedimos un crédito para pagarlas y porque teníamos un aval bancario que nos hacía que nos dieran el dinero para pagar esas inversiones. Y eso es hoy un beneficio del que disfrutan todos los vecinos de Ortigueira. Para eso se pide el dinero. Unha residencia de ancianos que está reclamando un millón e pico de euros. Y que usted sabe que eso se lo están reclamando a toda Galicia y usted sabe que eso va a quedar en nada. No lo sabe, Ay, ¿verdad? no, no lo sé, porque No yo lo sabe. no. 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 Condonan la mitad o no lo sabe. Sí Ah, que bueno, lo sé, sí entonces que lo ya, sé. ya También estamos hablando ya de otras cantidades. No, ¿Y no, por qué no. no lo pagué? Yo se lo explico también si quieren a los vecinos. Y ustedes hagan lo que quieran, pero yo que ustedes tampoco se lo pagaba. Porque ¿qué están pagando? A los residentes que vienen de fuera. Y yo les dije: No, yo no voy a pagar a ningún residente, ningún gasto de residente que no sea de Ortigueira. Yo voy a pagar a los residentes que son de Ortigueira. Los que no son de Ortigueira, páguenlo ustedes, Xunta de Galicia. Y así se lo dije y así se lo trasladé. Y seguiría pensando lo mismo. Entonces- No se lo iba a pagar, porque creo que no lo tiene que pagar y la Consellería así lo entendió. Lógicamente, luego hubo el cambio de gobierno y ahora tienen que hacer ustedes la gestión. Pero les aseguro yo conmigo que solo íbamos a pagar por los residentes de Ortigueira, porque, como ustedes saben, ahí hay mucha gente que no es de Ortigueira. ¿Y vamos a pagar a los vecinos de Ortigueira por los que están ahí? Pues no, es mi opinión. Ustedes hagan lo que quieran. Claro que hicimos la gestión. Es más, Lógico. el expediente no estaba en el Concello. Mire si hicimos la gestión, que lo tuvimos que iniciar desde un principio, porque el expediente del consorcio no estaba en el Concello. En el consorcio. No, en el consorcio. Claro. ¿Y usted no firmó? ¿Dónde va a estar? Usted no firmó, En no, el no era de consorcio. tenerlo aquí. Non me creo Bueno, nada. en el consorcio. ¿Qué pasa? Que tengo que ir ¿Pero andar dónde va a estar? investigando dónde están los expedientes. Pues Si está en el eran dos consorcio. partes, si eran dos partes y dos contratos, la tendrá usted, Hombre, o sea, la consorcio. tendría el Concello y la tendrá el Bueno, ahora la consorcio. cuestión es dónde estaba el papel. No, el papel no, la documentación. Bueno, pues estaba en el Yo consorcio. le ¿Qué puedo quieres decir que hace aguas por todos los sitios. Sí, no, si Mire, quieres haces. porque bueno, usted dice La piscina, pero sí que hace aguas. La piscina le voy a explicar, mire. Ese sí que hace aguas. Tiene goteras. Le voy a decir, pero esa es una obra magnífica que hizo usted y que todavía estamos pagando. No, lo hizo y que Antonio Campos. Sí, Antonio es igual. Pero usted creo que era el concelleiro de obras. Sin duda. Pero le voy a explicar un tema Explíqueme, a ver, que no me entiendo. dicen muchos vecinos. Teníamos un polideportivo de los mejores de Galicia. Bueno. Un ejemplo. Es lo que dicen y lo que dice la gente que estaba ahí. Vale. Lo teníamos. Hoy no tenemos polideportivo No. municipal. Pues Hoy acabó. tenemos un desastre Pues acabó. en la zona del colegio. Es lo que tenemos. Le voy a explicar, por favor. Despois le voy a decir, mire, este Concello hizo inversiones, se endeudó, pero se endeudó de más. Porque le voy a decir, cuando se marcha Suso Varela, tenía 300 millones de pesetas en aquel momento. Ni un préstamo, ninguna deuda. Y en el 2003, o antes, ya empezamos a generar deuda para este Concello. Y de ahí en adelante hasta donde estamos ahora mismo. Hay más concellos como este, muchos más. Pero todos esos concellos que veo por ahí adelante y que ahora tengo mucho contacto con ellos, le puedo decir que la gestión económica en la mayoría es impecable. Hicieron sus inversiones, hicieron su endeudamiento, pero siempre con vistas a salir de la situación. Nosotros aquí non podemos. ¿Cómo que no? No podemos salir de la situación de un día para otro. Tenemos que pasar muchos años para salir de esta situación. Eso es lo que le puedo decir. Y de las clases, aquí no nos dé clases de gestión del Concello A usted que muchas, no, eh. no están Las que le quedan por recibir. No, usted dígame, Estamos indo da orde do día. dígame como corporación municipal, como oposición, dígame de las y fiscalice nuestra labor sin ningún problema. Colabore con nosotros como colaboró ahora estos días con el tema de las alegaciones de los vecinos, lo Sin cual duda. Le agradecí antes y se lo vuelvo a agradecer hoy y Sin mañana. duda. Correcto. Trabajemos todos por el Concello de Ortigueira y por los vecinos de Ortigueira. Sin duda. Pero no nos dé clases de una mala Se gestión. las voy a dar. No, porque no está en condiciones. Díganos, Sí, mira, que se yo los esto voy lo a haría dar. así, esto lo haría de esta forma, esto lo estáis haciendo, pero de una forma muy, muy clara, muy No se educada y muy preocupe, que correcta. usted lleva muy poquito aún, hombre, pero se las voy a dar, tranquilo. Vale, pues, no se preocupe. Vale, usted diga lo que quiera, pero Ajá. su gestión fue malísima. No, Y la de Antonio Campo fue malísima. no. Malísima, porque nos llevó a la situación que tenemos ahora. Bueno, vale. Eso es Muy lo que le bien, quiero decir. eso es su opinión. Porque los datos están ahí. Si partimos de una situación en el año 99 donde teníamos dinero y podíamos hablar de que el Concello de Ortigueira es un concello saneado y ahora mismo nos da vergüenza decir la situación que tenemos ahora, que tenemos un servicio de aguas municipal que era nuestro y que lo hubo que vender para pagar a proveedores en el año 2007 y que en el año 2012 hacemos un préstamo a proveedores por 1.600.000, más de 600.000, para volver a pagar a proveedores ahora que nos toca, dentro de 5 años más, volver a hacer otro préstamo para volver a pagar. Si siguiera usted en el gobierno iba a ser así. Cada No, 5 años no, un no. préstamo de un millón y Usted pico bien de sabe euros. que Xa que isto é un debate a dous, e se está indo o tema da orde do día, si podemos falar de todo, pois tamén vou dicir eu unha cousa. Un ton humorístico, porque si o señor Sánchez e o señor Rivera suprimen as diputacións, a mellor se nos condonan os 370.000 euros. Se desaparece a diputación, a quen lle debemos? Sí, ojalá. Ojalá. Eu creo que debemos, ahora fora bromas, debemos, hai unha orde do día, Sí, bueno, está claro. Claro, se nos Bueno, poñemos a ver quen dá o mellor mitin, No, Entón tamén falo eu, falamos todos. Non é ningún mitin, é que hai que atender as explicacións do señor Girón e nada máis. Eu dou a palabra cando me pida, pero cando me pida. Siguiente punto, rogos e preguntas. Bueno, Carlos, ahora sí. Vou empezar por unha parroquia que coñece vostede mellor que a mí, moito mellor que a mí. Parece ser que nunha reunión en Devesos vostede dixo que todas as vivendas do Concello tiñan que ter auga. Xa sabe por onde vou, non? Hai un veciño en Penavide que leva anos queixándose de que no Brao non ten auga. Porque lle digo, non o digo polo veciño concreto, pois non sei se hai máis. Digo porque se nosotros queremos que a xente volva para o campo, para o que sea, sabemos que veñen ingleses que compran unha casa ali, un alemán que compra no outro lado, pois Ortigueira ten que ser un concello no que a xente diga: pois este concello preocúpase, está interesado porque a xente compre unha casa en Penavide, noutro sitio, noutro sitio. Entón temos que dar esa imaxe, non? Non sei o gasto que supón iso, nin son técnico para sabelo, pero eu penso que cando estamos falando do gas natural, que é estratégico, non sei que, non sei canto, cando sabemos na práctica, isto non vai ir nas alegacións, que esos son os intereses dunha empresa, pois vamos a intentar que todos os veciños teñan auga. Repito que non sei se hai máis, supoño que Nino tamén saberá do asunto, que foi concelleiro de Explico Obras. eu. Bueno, eu vou explicar desa situación porque, mire, conozo a parroquia, conozo o lugar, conozo a casa, conozo o veciño, conozo o depósito e a fonte, e a traída. E non é así. Eso non é así. Vamos a ver. En Penavide, pois a casa está pegada á miña casa de Penavide, onde vive miña mai e onde vive miña abuela, non? Aí todos os veciños teñen a traída de aguas que houbo toda a vida. Unha fonte no monte, que ven hacia un depósito de agua, e de aí hai un reparto para as distintas viviendas, non? Empeza na miña e dele a seguinte. Nosotros temos esa traída, máis unha traída propia, vale? Que pasa? Esa traída, como se fai en todos os sitios, hai que cuidala. Todos os veciños cuidan a limpieza da fonte, e despois o depósito tamén se limpia, pero non é un tema de traída municipal, nin que nosotros dentro do Concello vayamos ali a poñerlle a Alberto Vera Meizoso, con todo o respeto, que lle teño moito aprecio, que é veciño meu, pero teño que explicar como é a situación. Non é emplear carto de diñeiro público do resto dos veciños da Ortigueira en solucionar ese problema a el cando el non está atendendo a súa traída. El ten que atender a súa traída igual que os demás. Igual que Ñico, igual que Guillermo, igual que Benedicta, igual que Alfonso, igual que todos. Ten que atender o seu servicio de agua. É unha fonte no monte e veñen os tubos e xa está. Creo que Nino, sabe, me pode corroborar ese Totalmente de acuerdo nese tema, totalmente de acuerdo. Son tuberías privadas que o Concello, baixo o que eu opino, Non pode. non ten que ir meter as narices para nada, salvo que se lle queira dar unha axuda a un grupo de veciños, non a un solo particular, porque se é unha traída pa varios, teñen que entre eles poñerse de acuerdo. O que pasa que cando hai unha tubería, unha auga que é do Concello, esas tuberías pasan a segundo plano, naide as cuida, pasan San Adrián, que así que chegou a auga a todos os sitios que se puñeron os depósitos para que a casa máis alta puidera ter 3 kilos de presión, pois as outras tuberías abandonaron, as outras traídas privadas abandonaron. Que pasa? Cando hai unha avería, na general, pois acórdanse delas, pero non está limpa a fonte, nin o depósito, nin nada, está todo manga por ombro. E claro, así non se poden ter as cousas. De todas formas, de todos modos eu quero dicir unha cousa. Se for unha persona que vivira aislada en un sitio e que por razóns de edade, salud ou económicas ou o que sea, nosotros faríamos o posible por solucionar ese problema. Non é o caso de Alberto. El pode facer perfectamente, el, porque todavía fai outros traballos e non ten ningún problema. E é máis, se chegado ao caso, eu sei, conozo os meus veciños e moitos veciños de Ortigueira, que si ven que un veciño non pode facer un traballo, xa non chegan ao Concello. Axúdanlle eles a facelo e ponlle eles a tubería traída na casa, sin duda, pero non é necesario, Carlos. El ten que facer unha labor como fan o resto de veciños que viven nunha aldea. Cuidar o seu trozo de tubería e mira dela, nada máis. Siguiente tema. Hai que ir ali arriba a mirar, a ter a miña propia opinión. Moi ben. Outro tema. Agora, se me permite, unha maldade. Vale. Eh? Estamos cos orzamentos prorrogados. Eh? Dígolle para que colla aire e tal, non pasa nada. Eh? Estamos cos orzamentos prorrogados. O ano pasado, máis ou menos por estas datas, a asistenta social cobraba máis que vostede. Eu desmentín iso nas redes sociais, pero seguiuse RQR. Eu quero saber si vai seguir cobrando o mesmo, si se lle baixou o salario ou si a realidade, que vostede nunca desmentiu en público, é que era un erro, que non cobraba esa cantidade. Ben, eu explico ese tema porque o mirei moi de cerca, non? O que viña nos datos económicos do Concello de Ortigueira, os documentos que a nosotros nos trasladou Intervención Municipal, que en todo caso sería quen tería que facer e desmentir este tema, daban esos datos. O salario, según os documentos que nos pasa a intervención, era así. Eu non mentín en ningún momento, nin o vou facer nunca, e publiquei na Voz de Ortigueira os documentos de intervención, publicamos nas redes sociales os documentos que nos pasaba a intervención, e para nosotros era así. Si esa partida está asignada, nese momento estaba asignada a esa persona, xa está. Se eu cometer un error, que podría ser un error, pois eu sería o primeiro en pedir disculpas primeiro a esa persona e pedir disculpas públicas a todos os veciños de Ortigueira por ese error que cometera, que para min é un daño que eu, si se fixou vostede, Carlos, non en ningún momento lle fixen daño a nadie con un tema así parecido, nin é o meu estilo Bueno, sí. de persona nin de vida. Eu sabía que non ganaba iso, eu desmentía, non por nada, porque, a ver, era ilóxico que unha persoa ganara 51.000 euros no Concello sin ser un funcionario do máximo nivel, e vostedes seguían que está ben, a alternancia era necesaria, non? No. A alternancia era necesaria, pero unha vez que se demostra que iso era un erro, pois tamén había que intentar decir: "Bueno, pois mira, isto foi un erro, non era así, era máis". O que Era igual, era unha maldade, o que era podo dicir para que públicamente se soupera que O non que era podo así. dicir que os documentos de intervención nese momento e durante ese período decían eso. Que non tiña que aclarar no seu momento sería a interventora municipal, en todo caso, tería que aclaralo o alcalde nese momento. Non era eu que o tiña que aclarar. A mí me pasan esos datos, eu os aporto esos datos. Eh? De todas formas, se volveu a mencionar o tema do meu salario. O meu salario é un salario bruto, incluído todos os gastos que teño. De momento é ese. Se eu quero modificar algún día, eu podo modificar. Ca situación económica que ten o Concello ahora mismo, Non pense que xa non pensei, eh? Voulle dicir, porque nin eu nin os demás, pero esa é a situación que hai no Concello. O salario do alcalde do Concello de Ortigueira son 45.000 euros, que non son 45.000 euros incluídos os gastos, eh? Que vostedes despois, tanto un como outro, na calle sacan a cifra, non? Son 45.000 euros brutos, máis os gastos que poida ter brutos, eh? Brutos, máis os gastos que poida ter de dietas e desplazamentos e teléfonos e todo ese tema. Eu asumo todos eses gastos no meu salario, eh? Pero bueno, se algún día o quero modificar e considero que o debo modificar e esa baixa que lle faiga no seu momento direi para onde vai destinada, xa o farei. Eu son responsable da miña situación. Pero non lle preguntei ahora por iso, eh? Sí, pero saleu. Dixen que cobraba máis que vostede. Bueno, pero como vexo que no seu boletín desta semana Vostede xa era o sale, segundo mellor pagado. Xa sale, pois se eu quero aclarar o bon e o malo. Que se me equivocara tamén. Xa lle chegou o boletín. Sí. Bueno, un terceiro. Aquí eu son o terceiro en discordia tamén. Cando eu era un rapaz non tanto, cando estaba estudiando na Coruña, bueno, na estrategia dos partidos políticos, Lendoiro tiñalle que sacar a alcaldía a Paco Vázquez. Daquela fixéranse en Coruña, estando Lendoiro na Secretaría Xeral para o Deporte, catro piscinas, que era algo, o sea, había máis piscinas na Coruña que no resto de Galicia, non? Aquí outro día o señor Girón acadou un saneamento para o río do Valeo por 300.000 euros. Non vou, o sea, eso xa é un problema de administracións, simplemente se nos podía explicar un pouco que tramo de río, en que consiste basicamente a obra. Vamos a ver. Mire, eso foi un feito do señor Girón que non se lle ocurre absolutamente a nadie. E dame gracia, suplantar o alcalde de Ortigueira, que son o alcalde de Ortigueira, diante unha conselleira nunha consellería e falar en nome meu, non se lle ocurre nunca máis. Yo no hablo en nombre de usted. Non se lle ocurre nunca Pero máis. usted está de coña. Yo no hablo en nombre Saque en prensa o que queira, faiga o que queira, pero nunca máis vai a falar a ningún lado en nome do alcalde de Ortigueira. Nunca lo hice. Bueno, Eso que me da la palabra después, no, ¿verdad? Despois, Aunque sí. sea por alusiones, me la tiene que dar. Vale, pois pues aí. Señor alcalde, Pero non que vou disculpar eu a Girón, pero tamén a culpa será da conselleira. Tamén. Porque se lle chego eu e lle digo que son alcalde de Ortigueira e me atende, e encima se vou en chándal. Igual ainda non sabe do cambio, pero bueno. O mellor é que non sabe, o mellor é que non sabe do cambio, pero mire, nosotros estamos vendo ese tema, xa o vimos antes. O único que fixo pois o señor Girón foi meterse aí un pouco polo medio para sumarse uns tantiños de oposición, non? Pero non volvo a facer. No. Porque Continuamente. me altera o meu traballo, pero non se dirija, Bueno. continuamente non. Me da la palabra después, A ¿verdad? siguiente vez que vaya a unha consellería que fale no meu nome, tomarei medidas. Eso é o que lle digo. Es usted, Nunca usted más. desvaría. Bien. Usted desvaría. Yo no hablé en su nombre. Eso é o que lle Yo digo. fui a preocuparme por un asunto que se llevaba gestionando varios años mientras yo fui alcalde. Eu Y fui y pedí una reunión con la consellería. Y ya las digo, es que voy a pedir más con más consellerías. Bueno. ¿Usted pidió una reunión con la consellera para hablar de este tema? No. Pues yo me fui a preocupar por un saneamiento para los vecinos de Valeo. Y voy a hacerlo, y voy a seguirlo. Pero quen vai ter que autorizar ese saneamento? Usted. La consellería. E aquí no Concello? Ah, ¿lo va a denegar usted? Eso é o problema meu. No, el problema de los vecinos. O mellor, Vale. Pois deniéguelo. Non o denego, pero o mellor teño prioridade noutros sitios, o mellor en Mera, o mellor en San Adrián, e o mellor non facemos ahora mismo do Valeo. Pero se lo va a hacer la consellería, Faremos señor o do alcalde, Valeo si es que e non se faremos entende. todo, que eu xa lles dixen que íbamos a facer. É evidente que Pero iso, quen xestiona e quen goberna este concello é o alcalde de Ortigueira. é evidente non que eu, iso vostede. non se pode facer, pero a culpa é da conselleira. Por suposto a que quen sí. haberá que. Pero De mira, todos xeitos, aquí hai precedentes. ¿Me deja porque explicar una cosa? O señor Campo ¿Cómo que no? tamén lle facía eses traballos ao señor Varela. Sí. Non sei se vos acordades. ¿Me deja explicar una cosa muy Vamos a ver. sencilla? Espera un momentillo, Sí, esto, espero. acabo de falar. Espero. A nivel institucional e a nivel de institución que esta casa, que é o Concello de Ortigueira, damos moi mala imagen. A Xunta de Galicia é unha institución superior ao Concello de Ortigueira. E o Concello de Ortigueira, o seu alcalde, o seu goberno, pois siguen os trámites que siguen todos os concellos. En este caso, nosotros temos unha reunión pendiente con Aguas de Galicia para tratar este tema. Temos unha reunión ca Cofradía Despasante para ver as zonas contaminadas que ten este tema. Temos un proxecto. Que é un proxecto que xa había do goberno anterior, que estamos vendo se ese é o proxecto que queremos facer ou merece algún modificado. Estamos vendo moitas cousas da desembocadura do Baleo que para nosotros é unha prioridade e, se revisan os plenos anteriores, pois xa o poden ver, porque díxeno perfectamente que era das zonas máis urgentes que tiñan, porque descubrí unha cousa que vostede nunca veu, que temos unha zona contaminada aí na zona do Baleo, que é a zona C. Non sabía, Hombre. vostede non sabía disso. Hombre, claro que sí, hombre, pero ¿cuántas veces hablé con los mariscadores? Y mire, y es que cambian el verano de zona B a zona C, y eso implica no que no se pueda consumir la almeja, sino que tiene que hacer un proceso de depuración, que nos explicaron los mariscadores y así se lo expliqué a la conselleira. De eso Y por eso es urgente urgente ese saneamiento. No me diga que no, Eso o sea, expliquei hombre, eu. no me lo diga. Eso expliquei Usted eu. sí que se acaba de enterar, pero yo no, coño. Expliquei eu, despois usted averiguou. Cando lo explicou usted? Bien. No pleno anterior, o anterior máis. Ah, no E cual. na reunión no Baleo. ¿Lo cual? Hombre, no me Siguiente. no mienta. Más Mire, yo preguntas. solo le aclaro una cosita. Mire, los ciudadanos en las elecciones eligen concejales. Y eligieron 13 concejales. Y todos tenemos una responsabilidad. De esos 13 concejales, entre los 13, elegimos a uno de esos 13 para que sea alcalde y para que nos represente. Pero la obligación de los concejales, porque usted no lo hizo, y entonces por eso se queja ahora, es también trabajar por Ortigueira. Aunque no tenga su sueldo de 5.000 euros, no son los 3.000, 5.000, que es lo que cobra usted al final de mes, entre esto y la Diputación, nuestro deber es trabajar por los vecinos de Ortigueira. Y si yo puedo hacer algo porque los vecinos de el Baleo tengan un saneamiento, lo voy a hacer. Y si mañana me entero de que cualquier consellero tiene cualquier cosa y lo veo y le pido una reunión, lo voy a hacer. Pero Nunca en nombre del alcalde, nunca, siempre a título de lo que soy, concejal del Partido Popular del Ayuntamiento de Ortigueira. Para eso está o pleno. No, para eso para estamos los eso está o concejales, pleno, para trabajar por los vecinos. Para eso están as comisións, para eso está No, o señor teléfono, alcalde, no. para eso está o teléfono para chamarme e dicirme: "Alcalde, temos esta situación". Pero eso usted lo sabe. Sí, pero non é vostede Lo sabe. o que ten que ir a Pero unha ya le digo, consellería. voy a ir a más consellerías en título de portavoz del Partido Popular Como del queira. Ayuntamiento de Ortigueira. Pero, Claro pero que sí. mire usted, mire vostede. A todas, no una, a A todas. conselleira e a consellería, eu tamén lle podo plantexar unha queixa formal e o presidente da Xunta de Galicia tamén lle pode presentar unha queixa formal do Concello de Ortigueira e non lle vai a gustar. Non lle vai a gustar. Si usted no fue nunca a la Xunta de Galicia, que, usted no sabe que cómo saia en funciona, prensa vamos, eso. por favor. Non lle vai a gustar. ¿Cómo que no le va a gustar? Seguimos cas preguntas, seguimos. Entón, quedan muchas. O encauzamento do río Dola, bueno, era sabido. O proxecto penso que xa era anterior a vostedes, non? Sí. Sí, foi mío. Simplemente que, bueno, o encauzamento non sei se vai ter éxito ou non. Desde logo a ponte ali abaixo, cando haxa outro temporal, vai voar. Entón, bueno, eu penso que o mellor é xa non poñela, ou poñela máis arriba, ou facer algo que quede. Sí, bueno, Si se pode poñer, se pode, se non se pode poñer, pues, haberá que deixar aquela parte sin ponte, non? Explícoche eso, Carlos. Sí. Vamos a ver, eu estuve ali cos técnicos de costas e efectivamente, bueno, eles fan o posible. O proxecto inicial non é tan fácil. O proxecto é un proxecto do goberno anterior, está ben, o proxecto é correcto, a obra é moi necesaria, super necesaria foi, e a obra quedou moi ben executada por a empresa que o fixo foi José Manuel Piñeiro López, de Piñeiro de Mera, non? Quedou perfectamente executada no seu momento. Colocouse a ponte con toda a boa voluntad, pensando que non iba a pasar o que pasou despois. O mar cambia, pega, bueno, incluso eles os desconcerta un pouco, pero digamos que é unha obra que eles non teñen como finalizada, non? Eles están vendo a reacción do mar nese sitio, estáse buscando a mellor opción, os técnicos de costa, vale? A ponte, sabido isto, pois sí, foi un erro colocala. O que se plantexou no seu momento sería quitala, como é un puente, de feito non se estropeou prácticamente nada, eh. Sería retirala do río, colocala nun sitio adecuado para eso, e cando veña, pois, o mes eso de maio, junio, pois, colocala no seu sitio. De todas formas, síguese traballando ali. Agora van facer outro trozo de muro, e o que se pretende é que a obra que chega a ser definitiva, pero non é tan fácil. O mar traballa do lado que quere e ca forza que quere. Pero o que é o proxecto e a obra, perfectamente executada, perfecta. Dous detalles de deporte simplemente que teñan en conta. Un veciño de Espasante tamén me comenta polo céspede das pistas de Xuncal que se levantou, a ver se pode reparar antes de que despois a avería sea maior. Nas pistas de pádel de Ortigueira. Deberon ir tupindo os desaugues, non sei se é posible limpalos ou porque outro día estaban totalmente, parecía unha piscina, non sei se ten solucións sinxelas e levantando o césped un momento, facendo un. Ben, Ángel, podes falar? Estiveron hoxe, bueno, non é que non sabe, estiveron hoxe os técnicos aí. Os técnicos, bueno, o que se fixo foi un recebo, non? Sí. Fixose un recebo recente e ese recebo parece que de alguna forma, pois, atascou o pavimento poroso, non? Pero bueno, temos unha empresa de mantenimiento das pistas e tan pronto se poida, pois xa se van a poñer no seu sitio. E a despasante, bueno, tiñas constancia de que estaba levantado, xa. Bueno. Recordarlle unha vez máis o tema da Casa Reitoral, que xa sabe, xa coñece a miña opinión, non vamos a seguir co tema. O tema da cantina do campo de fútbol, que hai que tomar unha decisión, no sentido que vostedes vexan, o que goberna é o que ten que tomar as decisións. Faláramos de Couzadoiro, sabemos que agora estamos económicamente mal, pero hai algunha solución, algúns pequenos pasos, primeiros pasos, que era a mellor sacar aqueles eucaliptos que están pegados ao río antes de que medren. Non sei se falou xa cos veciños. Do río Mera, aquelo que se falaba de facelo accesible ata a Fraga dos Casás, non sei se teñen algún plan, seguramente para este ano non sexa posible, non sei se saben algo. E por último, a raíz do que saiu antes, bueno, hai, non sei se foi a semana pasada ou hai 15 días, saiu na Voz de Ortigueira que o Concello ten que pagar 180 e pico mil euros a Moreda, non? 168. Entón, eu leendo o artigo, a sentencia é de xullo do ano pasado. A pregunta é doble. Unha, como tardamos tanto tempo en sabelo? Non sei se é que vostedes nos queren ir transmitindo o desastre a contagotas para vivir un pouco de vivir 4 anos do mal que éramos anteriores, eh? E por último, si hai algunha sentencia máis pendente de resolución. Quero dicir, se nos vai chegar unha sorpresa multimillonaria en un mes, 15 días, un ano e medio, nada máis. Sí, Isabel. Bueno, de Teodoro Moreda, cando se fai firme, despois hai que calcular os intereses, e nosotros é cando, bueno, en todo momento nosotros intentamos negociar con Teodoro Moreda, o que pasa é que esa empresa está en concurso de acreedores, por iso non hai posibilidad de negociación. Entonces, cando se fai firme a sentencia hai que calcular os intereses e ora é no momento en que nos reclaman os intereses. E aínda falta, bueno, esta semana sí que nos acaban de calcular os intereses da outra parte, que era o que dicía eu, que estamos aínda niso. Non che poido dicir, bueno, de feito temos que poñer en contacto nosotros cos abogados, porque os abogados non se poñen en contacto. Eu non sei que dinámica tiñan antes, pero aquí o único que os abogados nin che din o procedimento, é dicir, temos que chamalos, saber que sentencias son, é dicir, non che dan comunicación ningunha, igual que as procuradoras. Se pode haber algunha máis? Non che poido dicir, seguramente. A ver, isto era outra maldade, porque a sentencia é anterior ao pleno no que se fixaron as resolucións do grupo de goberno. Eh? Por tanto, eu ao señor Girón botolle todas as culpas. De feito, fun bastante duro con el na campaña e na precampaña. Pero, si cambiamos, que eu peleei para que houbera un cambio, vostedes teñen que dar exemplo. E vostedes sabían perfectamente para onde viñan. Viñan Sí, xa, para sí, un totalmente. para un concello totalmente arruinado Totalmente. e vostedes en campaña prometeron cousas imposibles. E o señor alcalde dixo que os veciños tiñan moita paciencia e tal, pero claro. A ver, a realidade sabíamola todos. Como agora xa foi, dentro de 4 anos, a ver se non se volve convertir a campaña nun concurso de ver quen a conta máis gorda. Todos. Eh? Bueno, eu non Nada estou máis. aquí para contar mentiras, estou para traballar. E os meus compañeiros tamén. Eles teñen media dedicación, son as asignacións ás que se refiren vostedes, e están non media dedicación, están dedicación completa. E eu tamén. Eh? Eu estou dedicado ao Concello completamente. Non teño unha actividade profesional na que me este desempeñando ahora mismo, tócame traballar polo Concello, polos veciños e para os meus veciños e para sacar isto arriba. É o que teño que facer. Considero que a xente que traballa e a xente que está aquí o fai ben, porque están 4 ou 5 todos os días e o están facendo ben, están traballando, e ten que ter algunha fonte de ingresos. Non pode estar aquí sin traballar, nin tampouco quero que esteñen sin cobrar, porque non é sano. E iso xa o vimos, non? Logo, quero dicir que seguiremos traballando por todos e cada vez máis e cada vez máis organizados. Somos un equipo estupendo, moi bon, e estou orgulloso dos meus compañeiros. Voulle dicir, da Casa Rectoral, que sale o tema, ben, como está agora a situación? A situación é, entregouse o proxecto do outro día, o proxecto de restauración, de consolidación da casa. Está en torno a 50.000 euros aproximadamente, non? Máis ou menos. Cuánto? 54.000 euros. Pois agora ten que salir a licitación. Entonces, pois, invitaránse unhas empresas, pois, máis de tres, catro, cinco, o que sea. Teñen que ser empresas solvente técnica e económicamente, pero técnicamente teñen que ser bastante solventes pola dificultad da obra. A obra leva unhas vigas e uns tensores metálicos e hai que facer, pois, unha serie de zunchos na cuberta que a empresa que fai, pois, ten que saber o que fai. E aparte deso vamos dar un tempo moi limitado. Vamos dar un tempo de 2 meses, non? De 2 meses ou para terminar a casa, non? Coa súa penalización se non terminan eses 2 meses. Entón agora estamos nese paso. Saldrá a licitación e listo. E o seguinte que vamos a facer, pois tan pronto teñamos o gasto e tan pronto poidamos e por parte de Secretaría e Intervención se na parte que lle compete o diga, vamos a iniciar o expediente de expropiación. E despois, se aparece alguén e nos paga os gastos que tivemos, moi ben, os veciños, pois, recuperamos ese gasto que tivemos aí. Que non aparece, pois quedámonos ca finca. Quedámonos ca finca para todos os veciños e xa está, non hai máis. Eu ben sei que levamos moito tempo con esa situación, pero cada vez eu veixo as cousas máis confusas, non? Porque Patrimonio fixos un proxecto no seu día, ese proxecto tiña bastantes problemas con respecto ao que se preparou agora, o proxecto definitivo. Este proxecto pedimos tres ofertas, creo recordar que unha foi de 17.000, a outra de 4.000 y pico. De 4.000. Y la adjudicataria en 2.500 e así. E adjudicatamos en 2.000, adjudicamos en 2.000 e algo, non? É dicir, que foi, en canto a adxudicar, foi unha boa xestión a hora de redactar o proxecto, non? Despois está Patrimonio, que é o que ten que dicir algo aquí. Xa estamos en contacto con Patrimonio. Patrimonio en seu momento deu visto bueno ao proxecto que había de antes, agora enviámoslle o de agora para que non nos poña despois problemas por nada. E o que queres facer? Pois facemos isto e acabouse. Librámonos de non haber tirado a fachada sin máis nese momento, pero bueno, foi suerte, non? Non foi porque nadie me aconsellara que non o fixera. Sinto polos veciños do Ponto, que levan moito tempo sufrindo esta situación, e pola xente que lle faleceron familiares e que tuvo que entrar polo outro lado. Pero eu non poido ser unha persona alocada e coller e tomar unha decisión así por así e a aventura. Teño que facer as cousas por orden, facelas unha vez e gastar os veciños o que teñemos que gastar nese momento. Si son 3.000, pois non son 17.000. E como esas moitas cousas, eh? E despois, moitas cousas que se están xestionando moi ben. A central de compra está funcionando, traballando perfectamente. Despois, en canto ao tema de Cocedero, temos nota para cando poidamos. Vale. O tema do río Mera tamén é un tema que temos entre os tres concellos. Cada vez traballamos máis xuntos os concellos e cada vez somos máis. En Mañón, todo o que temos ou que podemos ter como é o obradoiro de emprego que vamos a facer agora pois, de cociña e servicios sociais, entra Mañón, entra Cariño, entra Cerdido, entramos nosotros. É interesante que todos estes concellos que estamos aquí, que vayamos todos en piña. Hoxe por un, mañá por outro. Pero axudámonos todos e funciona ben. Con Cerdido tamén estamos traballando moi ben e con Cedeira, pois me parece que hai algún proxecto xa que vamos a entrar tamén e que vai entrar Cedeira, non? Entón o tema do río Mera, pois vaise a incluir neso e claro que vamos a facer. Eu que teño comprometido ca Asociación Amigos do Río Mera é que un ano o Fondo de Compensación Ambiental se dedique íntegro ao río Mera. Cando se poida, este ano con ese fondo decidimos comprar maquinaria que nos fai falta, xa vos dixen. Pero bueno, se é po ano seguinte ou po outro máis, nestes 2 anos, pois, un dos fondos, pois, adicárllelo ao río, claro. No, hai outra pregunta que non anotei, non sei cal tiñas cá. Xa está. E que máis? Nada máis, Carlos. Sí, dime. Vamos a ver, no último pleno aprobouse 128.500 e pico de euros para luminarias LED, non? Ben, aquí falouse de gasto, e vou falar de gasto, pero tamén de aforro. Sabemos que todos os LED que hai no Concello, que hai moitos, non me atrevo a dicir cantos, que eso sabe o electricista, non sei se sabrá dicir cantos hai. Son mandados por células fotoeléctricas. As células fotoeléctricas, aunque nos na regalaran, se nos vieran regaladas, son unha ruína. É o único sistema que hai para encender esas luces, como está comprobado que desde que se puñeron no 1979, en parte que se empezaron a puñer. Que no Concello, desde o 2006, fixo un estudio de todas as parroquias, por exemplo, non vou dicir todas porque entón estaríamos aquí as parroquias que menos alumbrados públicos teñen é Loiva máis Senra. E son as que máis combis teñen. No estudio que se fixo aquí, que se fixo un presupuesto por parroquia que ascende ou ascendía daquela a 693.975 euros, eran pequenos alumbrados públicos, ao mellor de 10 puntos de luz, 6, algúns con contadores monofásicos. E claro, o que sepa un pouco de electricidade sabe que un cuadro de mando mándase cunha fotocélula sola. Que pasa? Que si facemos esas instalacións, que teñen o seu costo, pero á larga aforraríamos, porque aunque aquí pon cuadros trifásicos, a maior parte deles podríanse facer con monofásicos, porque con esas lámparas que aquí se aprobaron de moi baixo consumo, pois ao mellor con unha tarifa de 15 amperios como é na doméstica, en conto ao monofásico podríamos ir ao mellor hasta 10 ou 12 ou 20 luminarias, facendo unha red de alumbrado. Entonces eu creo que por aí é onde habería que ir. Tamén sabemos que, por exemplo, de Besos no Coradoiro, que hai un punto de luz solo, terá que seguir mandándose con esa célula, ou en San Adrián na Capelada, ou en Loiva en Pena Picada, ou, bueno, por exemplo, non? Esos teñen que ser así, que non hai máis remedio. Pero dicía que son caras, aunque foran regaladas, sobre todo no inverno, que a tormenta, os electricistas non teñen outra cousa que facer nada máis que atender a eso. Da outra maneira, pois, o servicio sería moito mellor, porque cando houbera unha tormenta estropearía unha célula de cada alumbrado público e, bueno, non estropearía tanto porque ese alumbrado iría protegido con tomas a terra e con todas as proteccións que dan. Entonces, eu creo que debían de esta documentación que teño aquí xa non vale nada, que era con luminarias 70 vatios. Eu creo que había que ir a menos vatios, habría que ir ao mellor con todos os monofásicos, habría que ir con mellor, menos sección de eso. Bueno, eu non me vou alargar aquí nesto porque para iso temos unha electricidade municipal que sabe de todo e como está todo e como se podía facer. Seguramente que no seu momento habrá que traer un perito, un técnico na materia para que o firme, non? Pero eu diría que tal como se fixo este estudio, volver a facelo agora, o sea, refacelo, e algúns alumbrados deses que pon aquí xa están feitos, que foron prolongacións tan alumbrados que hai, como por exemplo os últimos postes que se puñeron van prolongación do alumbrado público, xa non fai falta poñer cuadro de mando, e sí. Entonces eu creo que iríamos a un aforro energético, por exemplo, que metemos últimamente xunto con outros catro concellos, como foi Mañón e Vicedo, máis outros dous concellos máis, creo que foi Ferreira máis o Valadouro, entramos nun aforro energético e os balastros son electrónicos. Bueno, pois non sei se ese aforro energético se non será irá ao comido polo servido, porque levanse estropeado todos os invernos varios balastros. En algún concello entereime que xa están pensando en sustituílos polos convencionales, polos de sempre, porque se estropean moito menos que os electrónicos. Eu non estou en contra da electrónica e que están enfocando con un aparello electrónico, Porque foi algo que practiquei desde de chaval, non? Aquela electrónica non ten nada que ver ca de hoxe. Pero é moi sensible ás tormentas. Aí fai a das súas. Entonces, bueno, este, máis que nada, non vos estou exixindo nada, nin culpando de nada, máis que un pouco informativo, nada máis. Vale, gracias, Manuel. Nada, estamos estudiando o que dis tú, tes toda a razón. Estamos intentando quitar o que son as fotocélulas esas, que é o que máis encarece o tema dos combis. Entón estamos estudiando cos electricistas a ver se a mellor maneira do que dis tú, aforrar no tema energético. O que pasa que, claro, hai que facer un estudio a ver cal é a mellor maneira pa aforrar. Non, estou totalmente de acordo contigo, estamos niso. Sí, siguiente pregunta. Sí. Vamos, pregunta. Vamos a aclarar un poquito la cuestión de Teodoro Moreda, si les parece. Teodoro Moreda, pasó lo siguiente. En el año 2006 y 2007, Teodoro Moreda pide unas licencias para construir en Espasante, siendo Antonio Campo alcalde. Correcto, y las paga. Bien, 7 años después viene, la empresa entra en concurso de acreedores, llega al ayuntamiento y nos dice que le devolvamos el ICIO que ha pagado. ¿Qué quiere que hubiera hecho yo? Decirle: "Sí, hombre, Teodoro, no te preocupes, toma, ahí tienes el dinero", y devolvérselo. Eso a un particular seguramente lo haríamos. A una empresa grande como era Teodoro Moreda, pues por supuesto que le dije que no. Y le dije: "No, si un juzgado lo ordena, por supuesto cumpliremos lo que dice el juzgado. Así que, señor administrador concursal, váyase usted al juzgado, reclámelo judicialmente y si el juzgado dice que le paguemos, le pagamos". Y así fue. De esas ocho, si no recuerdo mal, ocho reclamaciones, seis las dejé yo ya pagadas antes de irme. Seis licencias, me refiero. Y quedaban dos. Dos que, como bien dice Carlos, llegaron el 30 de junio. Y en el colmo del cinismo, señor alcalde, usted dice que, como dijo, que le indignaba tener que pagar los intereses. Hombre, claro, pues lo hubieran pagado en fecha. Y esa es la historia de Teodoro Moreda. ¿Qué hubieran hecho ustedes? ¿Devolverle el dinero sin más? Sí. Bueno, Sí. exactamente. Es del. Bueno, no, es del ayuntamiento. Había, perdón, termino. Sí, termino. Si ustedes leen la concesión de la licencia, léanla, y a los 4 años estaba prescrita, y en base a eso nos defendimos. Y entonces, ese argumento, que es válido en muchos sitios de España, es cierto que el tribunal donde fue no practica esa doctrina. Eso lo sabemos. Lo sabíamos, sí. Pero hay tribunales en España que sí que practican esa doctrina y dicen que a los 4 años está prescrito y no procede la devolución. Y estamos hablando de cantidades importantes. ¿Qué hubieran dicho ustedes si yo a un constructor como ese cojo y sin discutir le devuelvo el dinero? Hombre, por favor. Señor Girón. Eso es defender los intereses del ayuntamiento. No. Les guste o no. Y lo que tienen que hacer es, de esas dos que le quedan, pagarlas para que no sigan corriendo los intereses, como hice yo con las seis anteriores. Señor Girón. Ahora hablo usted. Sí. No, yo entiendo todo su procedimiento, pero faltó una coletilla. ¿Cuál? Porque digo yo que usted se entrevistaría con el abogado. Sí, ¿Eh? ¿Y el abogado qué le dijo? Que lo iba a Que reclamar. que no ¿Qué tenía abogado? ¿El posibilidad. de ellos o el nuestro? Hombre, hablaría con el suyo, No, no, va a hablar con el del contrario. El del contrario me también, imagino. coño, que fue el que vino aquí. También habló Claro, con el fue el que vino aquí a pero para pedirla. iniciar un proceso judicial, usted hablaría con el abogado que defienda al Concello. Sí, y con el ¿Y otro qué le también. dijo? ¿Qué ¿Qué le le dijo? dijo? Que tenía escasas posibilidades, prácticamente nulas, de que ganara la sentencia. Entonces, nos inician un procedimiento ¿Por qué no? judicial. ¿Por Sí. qué no? Habiendo alguna posibilidad. ¿Para qué? Porque nosotros Sí, de un y yo sigo 99,9. pensando, y yo sigo pensando, y los técnicos del ayuntamiento siguen pensando lo mismo, Pues- que si presentamos recurso, quizá lo hubiéramos ganado. Ya, no, ya lo vimos. Ya No, lo vimos. no, Ganamos recurso mucho. a estas- No, ganamos no. tiempo. No. Ganamos tiempo y Bueno, tesorería pues en ese momento, liquidez No. para pagar facturas. Eso fue lo que ganamos. Señora no ganamos Rego, otra, le no digo, ganamos otra cosa. pero- Señor alcalde, que No. falen un a un. Sí, vamos Vale, a ver. perdón, pero le digo que de las ocho licencias, sí, se las pagamos. Yo. No, se las Dos, devolvió. no, Se las devolvió. se las devolvió, correcto. Correcto, corrijo, se las devolvimos. Y las otras dos son las que le tienen que devolver ustedes. No paren de llorar, hombre, paren de llorar, páguenlo y punto. Usted, Y mire, usted pagó 17.000, 2.000 No, y nosotros no. nos queda 95.000 más No. las 54.000. No, sí, Vamos. claro, así también Sí, los mire. Ya está, vamos a ver. Correcto, terminamos. Cerramos el tema. Yo le digo una cosa. Dígame usted. Le digo, somos un ayuntamiento noble, un ayuntamiento serio. Y los vecinos de Ortigueira somos serios y somos honrados. Sin duda. Lo que no es nuestro no lo queremos. Pero es que es nuestro. Esa, no es nuestro. Él no construyó el edificio. No. Solicita la devolución de un impuesto. No es una tasa. Si fuera una tasa, pues no se le devolveríamos. Es un impuesto. El impuesto es de él. El dinero que no es nuestro se lo tenemos que devolver a sus dueños. Pasados 4 No le años, tenemos, no le tenemos, la pero eso, licencia lo pone, eso no es, Juan, por favor, lee la licencia Pero no es, concedida. Y Rafa, por la parte de atrás, lo pone claramente. Pero no es serio, lo que no es nuestro Sí que es no es serio. nuestro, ni 4 años, ni 8 años, ni 24. No, que hay que pelear las cosas, Ese Juan, dinero no señor nos alcalde, pertenece. hay que pelear las cosas. Eso no es Y mirar por los intereses de los sí que vecinos. es, y No, mucho. porque no es nuestro. Bueno, No es vale, nuestro pues ese usted dinero. piensa lo mismo que el tribunal, yo no, y Hombre, los pues- técnicos del ayuntamiento tampoco. Bueno, Y el pero abogado tribunal- tampoco. Yo lo El que no es mío abogado. no lo quiero, en mi casa. Vale. Mire, Siguiente punto. termino con esto, si le parece. Mire, le pido ya, por favor, que haga la auditoría. Se lo pido yo, porque a este ritmo se van a auditar ustedes a sí mismos. Háganla ya. Y también le pido, referente a este tema, le leo sus declaraciones, señor alcalde. Queremos conocer cómo dejó esa gente el concello. ¿Usted cree que es un término respetuoso? ¿Cómo dejó esa gente el concello? Un poquito de respeto, ¿Dónde señor leyó alcalde. En el periódico, La Voz de Galicia. Pues no lo sé. Bueno, pero sí, bueno, yo lo leí. Pero si quiere, le tengo ahí el reportaje, si quiere, se lo saco, pero no creo que esto. Paso a otra pregunta. El último pleno celebrado, el anterior pleno fue el 14 de diciembre de 2015. Ese mismo día llegó otra sentencia, pero en este caso no era favorable a ustedes, que usted en el pleno pues no dijo nada, no sé si en aquel era conocedor, sobre las famosas reuniones vecinales que usted pretendía hacer en plena campaña electoral. Sí, claro, pero es que fue en el último pleno, señor alcalde, no hubo otro pleno hasta hoy, se lo tengo que decir. No le volvieron a dar la razón, señor alcalde, le volvían a decir que no utilice los recursos municipales en plena campaña electoral, que eso fue lo que hizo en las anteriores reuniones. Y le vuelvo a decir, visto que esas reuniones eran ilegales, pídale disculpas a los vecinos de esas reuniones ilegales que realizó usted. Y es más, le digo otra cosa, yo fui a una de esas reuniones después de terminar la campaña electoral en la Fundación Ortegalia. Dijo usted al inicio que no iba a hablar de política, que venía a hablar de obras. Medio minuto después nos critica al señor Legarreta, a mí y a mis compañeros. No. Sí. Dijo usted que se había encontrado un ayuntamiento que no tenía ninguna colaboración por parte de la oposición. Evidentemente se refiere al señor Legarreta y a mí. No me refería a usted. Ah, a mí, bien. Pues yo... Bueno, pues señor Legarreta, queda usted excusado. Usted no es oposición, debe usted. A mí póñame con Afonso, si le parece. Debe estar usted en el grupo de gobierno, ya que no es oposición. Yo le dije a usted personalmente tres veces, que usted tiene lógicamente mi número de teléfono móvil, que me llame cuando necesite algo. Y es más, y hay aquí los vecinos que lo están presentes. Cuando hay que ayudar, se ayuda, pero cuando hay que criticar, se critica, señor alcalde. Así que no diga que no tiene el apoyo de la oposición. Claro que lo tiene, de manera institucional. Y aquí, políticamente, lógicamente. Entonces, no mienta y no diga a los vecinos que no tiene el apoyo. Entonces, ¿por qué no nos llamó cuando fue a hablar con la conselleira? Pero ya se lo estoy diciendo, que es un tema que yo llevaba de muchos años detrás de él, que sufrió varias reformas ese proyecto, ustedes lo saben, que primero tal, luego hubo vecinos que mandaron una carta anónima diciendo que impidiésemos el hacerlo y hubo que modificar el proyecto. Y voy a seguirle la tramitación hasta que esté hecho. Y como eso, más asuntos que estaban tramitándose cuando yo era alcalde. Voy a seguirlos. Entonces también va a tramitar la... No, yo no tramito nada. ¿Eh? Yo no tramito nada. No. Pero Yo no si tramito. usted quiere que estemos en concordancia, dialogando, por el bien de Ortigueira, como no nos llamó en ese momento? Porque que el que tiene que resolverlo es la conselleira. Con usted. No, conmigo no, ella sola es la que lo tiene que resolver. Yo fui a interesarme de cómo estaba esa situación y me ¿Y dijo cómo que lo nos iba. interesa de otros? No, me interesa de otras cosas, claro que sí. Mire, toda la documentación que les De otros saneamientos cuando usted era alcalde, de cuando se estaban realizando las obras. Pues se realizaron muchos saneamientos, afortunadamente, Sí, cuando era sí. Antonio Campo y conmigo se realizaron muchos, muchos, muchísimos. Sí, y están perfectamente las obras. Pues como todo, las hay muy bien hechas, las hay regular y puede haber algún fallo en alguna, sin duda. O que ustedes no van a cometer ningún fallo. Hombre, por favor. Vamos a ver, intentaremos que en obra no. Exacto. Intentaremos que revisar las obras para que queden bien. En Senra, vostedes saben mismo que agua para arriba non corre. No. E en Puede. Senra, en Senriba non corre agua do saneamento. E iso está desde antes, non? Hay una zona con poca caída, sí es Poca, cierto. ninguna. Poca. Poca ninguna que Poca. os veciños Una zona, un ramal, señor alcalde, un ramal. Os veciños lle dixeron: "Para arriba non corre". No, non corre. E non correu. No corre. Bueno, despois co tema do río Valeo do saneamento non sigue, porque Que sí. Vostede din a min de perder 300.000 euros que non teño No, nada no. perdido, eh? Que o proxecto vaise facer, non se preocupe. E se non este ano, pois siguiente. Usted tranquilo. O que si non volven son os 500.000 que perdeu vostede do plan Miner nesa obra, eh? Pero ahora ya vienen 300. 500.000. Pero ahora ya ven 500.000 que lle daban a fondo perdido e que 300. dixo vostede, creo que aquí, que non iba a facer o saneamento do río Valeo, a vía esa, a carretera do río Valeo, senón se facía o saneamento, que se negaba totalmente. 300, 500.000 Claro, y euros ahora ya está el perdidos. saneamiento. Pero no están perdidos, vuelven. Os do Miner. Bueno, no, Os de do Miner otros. nos Si son pertenecen. administraciones Pero faltan públicas. 200. Pero habrá que lucharlo. Bueno, no, los perdidos, Hombre, perdidos. pero eso ya es trabajo suyo. Non nos dé clase de. Eso ya es trabajo, algo tendrán que trabajar ustedes, ¿no? Claro. Si os perdeu, perdeunos, pero No están perdidos. los 500.000 del Miner están perdidos. Orde do día. Están Bien. perdidos. Siguiente. Sí, tengo una pregunta para la señorita Trevín. Hay por ahí circulando unas denuncias de patrimonio. Esto es responsabilidad de, sobre todo en la parroquia de Ladrido, esto es responsabilidad de su concejalía. En principio sí, Sí. Ah, está bien. Pero ¿a qué se refiere con No, que no, hay por ahí circulando denuncias? Pues hay vecinos que les han llegado unas denuncias. Non sabemos. Sí, en concreto hay un vecino Hay varios, que ¿no? es el único del que tengo conocimiento, que le llegó una denuncia, habló conmigo y, bueno, le facilité un poquito las cosas con patrimonio, pero lógicamente está, bueno, plantó los eucaliptos en la croa y lógicamente tiene que, bueno, lo denunciaron, pero fue una denuncia, ¿cómo se dice? Una denuncia, bueno, que no se sabe quién lo denunció. Anónima. Anónima, perdón. Y nada, y tienen que reponer la legalidad, que, bueno, reponer la legalidad supone hacer un proyecto, cortar los eucaliptos y nada más, y presentar una memoria, patrimonio. E que ¿Cuál es el, no sé cuál es el problema. Pero tenemos un caso más, Carmen. No, yo no fui porque además los arqueólogos, cuando denunciamos, aparecemos con nuestro nombre y apellidos. Con lo cual, si hubiera denunciado yo, se sabría que soy yo. No, de hecho, a ver, estoy en contacto bueno, con la familia y, bueno, les intenté, pues, poner las cosas lo más fácil posible. Ya presentaron todo lo que tenían que presentar, ahora nosotros tenemos que informar y mandar el proyecto a patrimonio y luego van a reponer la legalidad. A súa pregunta é por saber si fomos nosotros que Los que ou a concelleira que denunciou esa situación. No, No, no. que hay denuncias. Que hay denuncias. Ah, vale, Muy vale. bien, ¿no? Vale, Entonces vale. queremos saber qué pasa con esas denuncias. ¿Qué pasa con No, esas no que usted denuncias? haya denunciado. Baixo ningún No, concepto. por lo visto. Ao contrario, a eses veciños temos que axudar a presentar as súas alegacións a ver se evitamos que os sancionen, non? Pero bueno, a nivel técnico es complicado si hay una denuncia y no, pues hay una corta ilegal o hay una plantación ilegal, pues lógicamente si hay una denuncia hay que reponer, o bien reponer la legalidad o bien pagar la multa correspondiente. De todas formas, Hay una ley de patrimonio que, bueno, que es lo que. Estos veciños transmítenlle, porque a mí non me chegaron todavía, que veñan ao Concello, que falen con nosotros e nosotros vamos a axudar en todo o que poidamos. Claro. Señor alcalde. Sí. Quero abundar un pouco no tema, creo que sei por onde vai o tema. Supoño que será como pasou no castelo. Sí. Non? No caso do Casón xa se tiña que facer antes, pero bueno, pois co boom da excavación e todo isto, pois estano facendo. Bueno, e, bueno, explico, vamos a ver. Cando na entrada do castelo, subindo á dereita, venderon un eucaliptal que había ali, chegou unha carta de patrimonio ao dono. Xa habían cortado, e chegou unha carta donde había que facer un proxecto arqueológico para non levantar os tocós e todo ese rollo, non? Bueno, pois chegou xunto a min e eu chameille un arqueólogo. E o arqueólogo fixo o proxecto, creo que é o que está pasando. Non fai falta que denuncie Porque naide. iso é. É que iso é o normal. Sí, perdona, iso é o perdona. normal, o que pasa é que, bueno, a lei non se suele cumplir, Xa, pero suele perdona que non pasar un terminei, poquinho por perdona que non encima. terminei. Que pasou? Que ao dar permiso pa cortar de madeira, saben que esa parcela está estando cunha zona No, iso arqueológica. xa se sabe de antes. Bueno, xa, pero eles teñen os datos eses. Tan pronto como sacan permiso Sí, para cortar eso, Ti sacas o permiso para. Pero pasoulle a Luis o Forestal, creo que na zona de Sirimún, que tamén hai un castro, pasoulle a Marcelino o castelo por abaixo, que o está tramitando, o sea que non fai falta que denuncie naide. No. Exactamente, que quede claro, eh? A ver, isto é un proceso. Claro. Un proceso que, bueno, ti cando queres cortar estás pois a menos de 200 metros dun castro, tes que ter un proxecto, tes que ejecutalo, ten que haber un arqueólogo que de fe do que está pasando ali, ten que entregar unha memoria, patrimonio. Que pasa? Que, bueno, pois normalmente pois non se fai, e como non hai unha fiscalización nin por parte bueno, das autoridades, nin por parte de tal, pois non Sí, pero suele ser, pero claro, Unha vez que levantaron a lebre, van vir a todos do perímetro do castro. En todos os sitios. Claro. Pero é que iso non é nada, digamos, noso, nin que acabáramos de inventar. No. A lei está aí desde o ano 95. Sí. E a española desde o ano 85. Entón, Sí, Sí. Señor alcalde, ¿nos puede informar sobre los cambios del personal que se han sucedido últimamente en este ayuntamiento? Porque ha habido un montón de cambios, si quiere, pues, le cito algunos, ¿no? Sí. Pues la persona que atendía el teléfono ahora está en la oficina de turismo, el que estaba en cultura ahora está en la escuela de música, el que estaba en la escuela de música ahora está en cultura, bueno, ahora no se sabe muy bien dónde está, ahora uno que estaba otro también en cultura, pues ahora está con la señorita Trevín. ¿Nos puede aclarar un poquito todo este rebumbio No, de movimientos que hay, y también aclararnos si esto está todo consensuado, si es un yo mando y ordeno tú pa aquí, o cómo es esto? Bueno, vamos a ver. Eu quero dicir unha cousa. Nosotros gobernamos en este momento o Concello de Ortigueira. Temos uns medios humanos, uns medios materiales, unha maquinaria, e nosotros cos medios humanos, pois nosotros dispoñemos e organizamos as cousas como nosotros queremos que funcione mellor. Eu anticípolle que vai haber máis cambios. Eu vou dicir, por exemplo, pois en turismo, pois a persona que está en turismo, Cristina, pois é unha persona pois, que fala francés e fala italiano perfectamente, para aquí no Concello xa somos bastantes, en turismo necesitamos unha persona, ou ben nos ven unha persona que fale estes idiomas, e nosotros consideramos, non eu solo como alcalde, o meu grupo de goberno, consideramos, falando con ela, documentalmente, se quere pido o documento que vai de aceptación e de cambio, ela parecelle ben, está moi contenta, está facendo un traballo excelente en turismo, pero eso xa lle digo, a forma de traballar, a forma de gobernar e de levar este Concello é un tema noso. Non nos veña a dicir, eu nunca lle dixen a vostede onde ten unha persona, onde non ten, perdone que non termino. Despois, en tema de cultura, exactamente igual. Consideramos que ahora mismo, pois, hai un rapaz que vai a facer un bon traballo bueno, na escola de música, e está na escola de música, pero nosotros non somos de cambiar todos os días, cambiar por cambiar, nin eso. Vamos facendo cambios, non é o mismo modelo de traballo que tiña vostede, pero nosotros estamos aquí para cambiar as cousas. Entende? Para ben e a nosa maneira. E claro que vai haber moitos máis cambios, pero é normal. É un goberno distinto, unha ideoloxía ou que sea distinta á súa. Eu cando vostede estuvo aquí, eu nunca lle dixen onde tiña xente de onde non. Vostede tena donde considera que a debe ter e donde considera que esa persona está facendo un bon traballo po Concello. Tres administrativos xuntos non os quero, tres telefonistas xuntos non os quero, teño que repartir os recursos como eu considero ou como nosotros consideramos que son máis efectivos e seguiremos. E se non fixemos máis cambios que os vemos que son necesarios é por temas económicos, pero bueno, sí que os faremos no son, é normal, tamén vostedes os farían, eh? E os farán cando volvan a gobernar este Concello. A ver, en el tema de turismo, por ejemplo, está bien que ustedes tengan dos técnicos, que hablen idiomas, que a mí me parece muy bien. Pero a mí lo que no me parece normal es que si está enfocado a una oficina de turismo, esa persona trabaje de 8 a 3 y solo por la mañana. Cuando el turismo, si viene, viene más el fin de semana y por las tardes. Pero si tienen a una persona en una oficina de turismo de 8 a 3, no sé, no lo entiendo. Enfocado a turismo, que yo veo muy bien que ustedes la tengan donde quieran. Sí, está claro, eso é distinto. Claro, es que pero eso no es Yo solo normal. quero dicir que todos os cambios que se fixeron foron consensuados co personal. Nosotros non impoñemos nada. Pero es que no es imponer, es que no es racional. Perdona un momentiño. Son consensuados porque se en algo, Pois en que é algo normal que sean nos consensuados. caracterizamos é no diálogo. É dicir, eu podo ter unha forma de pensar e o personal pode estar pensando outra. Sempre lle damos a súa opinión. Nosotros escoitamos tanto a opinión do traballador, que é moi importante, porque eles ao fin e ao cabo son os que fan o traballo. Sí. Eh? Ana, tú queres comentar algo por parte do turismo? Sí, creo que Cris pode o dicir, que está contenta onde está en turismo. Creo que fai un traballo que de 8 a 3 tamén pode facer un traballo, que hai máis traballo que atender aos turistas, e está facendo un traballo moi ben feito, por cierto. Pero nadie se mete en el trabajo, Cristina. Yo creo que Cristina es una Pois é persona que muy temos apta. dúas personas, unha pola mañá e Que non outra me pola meto con el tarde. trabajo de ella. Me refiero Vos refírese a que lle gustaría que houbera pois unha persona atendendo a oficina de turismo pois polas tardes ou A ver, no, no es por las tardes. A ver, vamos a ser lógicos. Aquí si viene alguien de fuera, es más lógico que venga el fin de semana, que es cuando la gente tiene libre. Si tú el fin de semana tienes las dos oficinas de turismo todas cerradas, ya me contarás para qué es dos personas trabajando en turismo. Tomaremos nota dese tema. Es que no es lógico. E miraremos O de viernes facer o pola mellor tarde, o sábado todo o día, a oficina de turismo de Hasta Lagares las está 6. aberta. Sí. Hasta las 6. Porque está en Sí, jornada bueno, el sábado ya lo reducida, sé, pero si tienes como dos. estaba antes de momento, porque creo que sabe usted que sí que estaba no mismo horario, porque está cumplindo Mila o mismo horario Mila que tiña. cumple el mismo horario que tenía. Exactamente De acuerdo, igual. sí. Pero a ver, reconocer que si son dos oficinas de turismo, está más, No, es tenemos más una. claro que está enfocado al turismo. Tienen que tener unos horarios. Isabel. Tampouco vamos a estar abiertos 24 horas. Pero es que ni es que estar abiertos 24 horas tampoco. Non os enfadéis por eso, non os Es enfadéis. que no, nos vamos a enfadar, pero cuando no tienen Hai unos horarios, hai unos Mire, horarios. nosotros non tenemos ninguna queja, ninguna, ¿no? En el tema al contrario, los turistas que vienen salen contentos. En el momento que nosotros detectemos que hay esa demanda, nosotros ya lo solucionamos. No hay ningún problema. De todas formas, este tipo de apreciaciones de así, de Es que buena manera, pues se ponen un poco nerviosos. No, Yo solo no, digo no. mi parecer. Para nada, aquí no se pone nervioso nada. Bueno, pues continuamos entonces. O nuestro El pasado 4 de febrero aparecía otra noticia, también en La Voz de Galicia, sobre la venta de una parcela en el polígono industrial de Cuiña. No, ¿nos puede usted sabe a qué parcela se refieren? ¿Tiene usted más Es la de info? Gustavo, que de Madres Tranquila. Pero entonces esa ya está vendida desde abril del año pasado. No lo sé. Sí, yo no tengo Es nada la misma. que yo sepa. Yo Ah, vale, vale, sé por de si otras era. personas que están interesadas en comprar parcelas, pero lo mismo, va, usted sabe cómo funciona eso. Sí. Compran directamente a Así es tú, correcto. Entonces nosotros, vamos, la consulta que hice es quién es esa. ¿Quién Y me dicen que es Madres Gustavo. Ah, Madres entonces, Gustavo es Madres Tranquila. sí, entonces es la parcela que compró en abril, si no recuerdo mal, del año pasado. Pero Sí, bueno, era por si era una. Ahora está, saben que está a subasta, que está a subasta otra vez. Hay algunas personas que están interesadas. El precio de salida son 27 euros y 30 euros las que estaban en 54, bueno, la mitad, el La mitad, 50%. sí, correcto. 27 y 30. Y no sabemos lo que va a salir, hay un plazo y no sabemos lo que va a salir de ahí. Bueno. De todas formas, yo le digo, tanto nosotros, desde el Concello, enviamos información a todas las empresas de Ortigueira, estamos enviando a de fuera de Ortigueira, diciéndoles lo que es esta subasta ahora mismo. Yo les pido que ustedes que hagan lo mismo, No, que no. todas las personas que conozcan, A mí, yo que se lo aprovechen esta situación. A que mí me han aprovechen pedido información y se la he dado. Sí, claro. Se la he dado, lógicamente. Normal. Y después cuando me enteré, porque llamé a Xistur y me dijeron textualmente: "Rafa, espera, porque dentro de unos días va a haber una rebaja otra vez". La Digo, rebaja pues es espero. esa. Y si hay La alguien que me rebaja es pregunta, me informo y le contesto. Sí, la rebaja es La misma 27 y que se 30. aplicó pues, el año pasado. No, es mejor. O pago, bueno, Parece, bueno, Parece. lo que me informan a mí es que aquí sale 27 euros fijos y 30 euros fijos. Antes salía algo más, por lo que me explicó Fran Carreja, es lo que me dice. Entonces, que si son 27,50, vale, ya está. Ya está. Vale, ya se la adjudican, si no hay. Bueno, Y yo creo que hay ya ofertas, que ya hay proposiciones, ¿eh? Pues eso está bien. Dos ideas que usted anunció al inicio de su legislatura y queremos ver cómo se van desarrollando, si se van desarrollando. Una es que usted planteó la creación de unos huertos solares y queremos saber si hay alguna. Solares no. No, Urbanos. Urbanos. Huertos urbanos, perdón. Urbanos. Son huertos urbanos. Son Huertos solares tampoco era mala idea. No, ojalá. Se tuviéramos Pero huertos, vamos a dejarlo los urbanos. Se tuviéramos huertos solares también nos iba bien, pero no, eran huertos Urbanos. Son huertos urbanos. Bueno, esa es una idea que tenemos ahí para poner en marcha, pues, cuando se pueda. No hay Ya, ninguna novedad, ¿no? La situación que tenemos económica, pues, no nos permite tampoco mucho desarrollo y, bueno, tenemos que ir poquito a poco. El tema es esos solares que hay vacíos en Ortigueira, que los propietarios que se pongan en contacto con nosotros para que, si quieren facilitarlos para este tipo de actividad, que nos lo faciliten. Vale. Vale, lo que no sé, y lo que me piden algunos, es si podemos hacer algo para bonificarles, pues, el IBI. Por ejemplo, tenemos algún solar grande en el centro del pueblo que está pagando, pues, casi 1000 euros de IBI anual. Entonces, si nosotros desde el ayuntamiento podemos hacer nada, yo creo, no es fácil. Bueno, y la Tenemos otra que buscar idea, la forma de eso, pero bueno, yo creo que eso que hay demanda sobre ese tema, sí. La otra idea que habían anunciado, esta no tiene costo económico, así que no me ponga esa disculpa, o póngala, pero no va a ser muy creíble, es la de utilizar los centros sociales por parte de los comerciantes. Iban a desarrollar un reglamento, ¿eso está en marcha o no? Bueno, ¿cómo tenemos ese tema? Eso de Sí, comercio. sí que está en marcha. Sí, Está en estamos marcha, haciendo vale, el vale, no, eso reglamento. subiré. Sí. Está en marcha, está en marcha. Y como eso, muchas cosas más. Muy bien. Usted también dijo hace poco que iba a reorganizar la policía local para trabajar en turnos de mañanas, tardes y fines de semana. Sí, lo voy. Y ahora veo un decreto donde usted, después de haber traído para aquí a una persona que estaba en comisión de servicios, este agente estuvo aquí, trabajó unos días, luego pidió su permiso por paternidad, luego pidió sus vacaciones y luego va usted y le concede otra vez la comisión de servicios. Entonces no se ve mucho criterio usted en este tema, señor alcalde, No, yo porque sí. primero dice una cosa No, y no. luego hace otra. Eso es un trato, vamos a ver, ese tema de la policía local, yo le explico lo siguiente. Esa persona, cuando nosotros entramos, pues se incorporó a su plaza, la plaza la tiene aquí en Ortigueira. Tiene una situación familiar determinada, él se incorporó porque se tiene que incorporar, si no quedarse sin plaza, ¿vale? O algo tenemos que hacer en ese sentido. Estuvo trabajando aquí, tuvo un hijo, le tenemos que darle legalmente sus permisos, tuvo sus vacaciones, que eso, y luego me dice que el que tiene un destino en algún sitio y que en Ferrol y que a Ortigueira, pues, que no le viene bien venir a trabajar. Si le concedo, como usted y los anteriores alcaldes, pues, hicieron muchas veces y se hace en muchos lados, si le concedo permiso para ir a trabajar, pues, en este caso al Concello de Ferrol. Bueno, nosotros aquí tampouco non queremos ter unha persona de mala gana. Si nosotros, ese policía local ten plaza aquí en Ortigueira, nos pide para irse para Ferrol, nosotros en ese sentido reducimos ese gasto, eu non lle vou a dicir, ningún de vosotros, nin vostedes tampouco diríades que non a esa persona, estou seguro. Temos dous policías locales? Sí. Temos dous policías locales, no brao reforzarémolo se podemos, e reforzarémolo con auxiliares, e aguantaremos así. Que cambiamos con respecto á policía local durante o seu goberno? Bueno, pois antes había un policía local que se dedicaba ás funcións de urbanismo e dedicaba ás funcións de vigilancia de pistas forestales e eso, e outro policía local facía o resto de funcións. Bueno, eu decido, por goberno e porque a mí me parece que pode funcionar mellor, facer de outra maneira, de forma que os dous policías locales entenden de todo. E isto por qué? Porque o que me pasou é que durante un tempo de vacacións o policía local que quedou non sabía nada do outro. En este caso, pois Manel, pois non sabía nada do traballo de Picos, que era licencias de obra, urbanismo e todo eso, e non sabía nada das sacas de madeira, nin das que había pendientes, nin das que se sacaran. Nada de nada. Entón, eso non pode ser. Si son dous, os dous teñen que saber de todo. Si un falta, pois quedou outro. Non hai ningún problema. Si un, pois, vai a un sitio, o outro vai a outro, o ordenador é o mismo, o teléfono ten que estar cos mismos, e bueno, o mellor hasta dentro de pouco o coche é o mismo. Co mellor aforramos un coche. O mellor resulta que os dous policías locales pois van no mismo. Non se sabe, pode ser que sí. Estou contento co traballo como se está facendo, xa sei que non hai gusto de todos, pero claro, eu teño que organizar o traballo da mellor forma posible. En sacas de madeira temos que ser moito máis efectivos. O que non pode ser que unha empresa en Ortigueira teña oito permisos de corta e nove permisos de corta e unha fianza posta. Isto pasou moitas veces durante o seu goberno. Ese é o que lle digo. Non pode ser que durante 7 ou 8 anos non se executara nin unha sola fianza de ningunha empresa de madeira. Ni unha. Polo que me dicen, non se executou ningunha fianza. Usted sabrá. O mellor, se estou equivocado, dígamo. Quero dicirlle que nosotros gastamos o POS, que son 300.000 euros, ou casi entre 300 e 400, gastámolos todos os anos en reparación de pistas. Nas estropean os veciños, eh? O veciño sale co seu coche, pode salir un pouco co seu trator, pero non estropea as pistas. As pistas estropeanse todos os anos porque non se estaba facendo unha xestión correcta de vigilancia das pistas. Ese é o tema. E non podemos gastar os veciños 300.000 euros todos os anos en arreglar as pistas, cando a empresa é de donde sea, eh? Ou o propietario do monte, pois tamén é un macro propietario do outro lado, e nosotros pagamos cos nosos impostos a reparación desas pistas. Xa lle digo que non. Logo estamos traballando nunha ordenanza forestal, cando a teñamos xa lla presentaremos, distinta, donde non perxudicamos a nadie, pero velamos polos intereses dos nosos veciños e polos cartos que están aquí, que son deles. Ese é o que lle quero dicir. O que se estaba facendo ca policía local e ca vigilancia das pistas non é correcto. Eu chamaronme de varios sitios, da Pradia, de Meixido, de varios sitios onde están sacando madeira. É un desastre. Por qué? Porque non mira nada. De Cuiña, da parte alta de Cuiña. Un fin de semana que os veciños non poden pasar pola pista porque o tractor é eso. Nas Cascas, que pasa un tractor, que é un autocargador, que trae de madeira 14, entre 14 e 18 toneladas de madeira, máis o peso do autocargador. Pasa por o pé dunha casa e abre de arriba abaixo, o veciño quedase sin casa. E nosotros que temos que facer aí? Seguir deixando pasar o autocargador por aí? Ou temos que limitar o peso da pista? Porque aquí os dueños quen son? Os propietarios da madeira, que moitas veces non son veciños nin veciños da Ortigueira, os dueños destas grandes empresas de madeira ou os nosos veciños que teñen aí a súa casa? Eu creo que nin a mí, nin a nadie lle gustaría ver como se abren as gretas nas habitacións das casas, eh? Ese é o que temos que ver. E iso temos que cuidar e temos que eliminar. Eu non vou ser bon para todos, eh? Eu teño que mirar de todos. Vale, eu sei que algún que pode salir máis perjudicado que está ahora mismo. Quero ter un control de todas as cortas de madeira que hai no Concello de Ortigueira a partir dun determinado número de toneladas, que non sean leñas, máis de 20 toneladas, e saber donde se está cortando para poder facerlle seguimiento. Que deixa ben a pista como estaba, que estaba a pista a medio uso, que a deixa a medio uso, ou cóbrese de medio uso a pista completa. Eh? Entende? Pero o que non vou deixar é que se estropee todo o Concello de Ortigueira e pagar 400.000 euros cada ano. Non vou facer. Non vou facer, por moi mal que sente, sinto moito. Ao mellor senta a 4 ou 5 mal, pero a 5.000 e pico, pois vai non reconocer porque miro por eles. Bueno, yo le preguntaba por un policía local y ustedes me sueltan un mitin que, ¡buah! Que ni que estuviéramos ya las elecciones convocadas, que poco le falta, pero bueno, entonces voy a cambiar de interlocutor, si le parece, para que usted coja un poquito de aire y de agua y estas cosas. Señor Lozano, usted dijo el otro día que había 44 nuevos socios en la piscina. 46. 46, bueno, el periódico pone 44, también, o me equivoco yo, el periódico, o usted, uno de los tres. Seguramente seré yo. Pero entonces le pido para el siguiente pleno, si usted me hace el favor, porque no creo que tenga aquí los datos, que nos diga el número de abonados que había el 15 de junio, cuando usted tomó posesión, y el número de abonados que hay hoy. O sea, en el próximo pleno. No, pero los tengo aquí del Pues febrero de 2015, más o menos calculando. ¿Eh? En febrero de 2015, comparamos con febrero de 2016. Ah, sí. Pues bueno, sin contar los cursillistas, hay que diferenciar cursillista y abonado. Tenemos 243 febrero de 2015, 289 febrero de 2016. 243. Pues a mí no me 289 sin contar los cursillistas. Sí, sin contar. Hay que diferenciar abonado y cursillista. Cursillista, yo puedo ser abonado, yo antes era cursillista, sigo de abonado, pero me doy de baja en cursillista. Pues confirmaré yo esos datos porque no me coinciden en absoluto con los que yo tengo. Los suyos son los que tengo. Vale, pues los confirmaré yo, entonces. Termino ya, quedan poquitas cosas, ¿eh, señor alcalde? ¿Ha decidido usted ya si va a firmar un convenio con el Club de Fútbol Ortigueira para darles el chiringuito? ¿Sí o no? No. ¿No lo ha decidido o no se lo va a dar? No lo he decidido todavía. Ah, no lo ha decidido todavía, 9 meses después. No lo ha decidido. Pues la preguntaré en el siguiente, a ver. Bueno, no se preocupe por el Club Fútbol Ortigueira. Sí que me preocupo. ¿Qué? No le voy a dar otro mitin, ¿eh? Le voy a explicar. No. Nosotros vamos a mirar por todas las familias y por todos los niños Joder, que están jugando en el Fútbol Club Ortigueira. No le vamos a perjudicar para nada. Ellos ahora mismo tienen una subvención de 20.000 euros. Ahora mismo. Vale. Nosotros, en varias reuniones que tuvimos con ellos, es no perjudicarles en nada, al contrario. Nosotros estamos, aparte de ese dinero, estamos haciendo la silla del campo de fútbol, que usted no lo hacía, Estamos haciendo repostaje de los depósitos de gasoil, estamos haciendo todas las reparaciones que hay en los campos de fútbol, estamos trabajando mucho más que trabajaba usted en su momento. Ahora, usted tiene Con el fútbol no, un lo poco siento mucho. de obsesión por la cafetería o... Sí, por el club de fútbol. Es No, mi obsesión. por la cafetería. Por mi obsesión es por el Por club esa de fútbol. cafetería que tiene ahí en la playa, que es la joya de la corona, ¿no? Sí, Vamos a que la ver, tiene no, parada. No, ese es problema nuestro que Sí, claro, no, gobernando no, claro que es estamos problema, es problema de los vecinos. Pero vamos, no, el problema de los vecinos es que el alcalde de Ortigueira y el gobierno le saque a ese local que tenemos ahí, que lo pagaron ellos, la máxima rentabilidad que le podamos sacar. Y la máxima rentabilidad que le podamos sacar, a lo mejor no acaba en el club de fútbol, para que usted vaya ahí a tomarse sus Coca-Cola. A ver el fútbol. Y a ver No, el fútbol. Vamos a mirar un poco más, en vez de mirar por 4, vamos a mirar por 4.000 o por 5.000 o Yo 6.000. no tomo Coca-Cola, Bueno, señor lo que quiera. No, soy del Pepsi. Pero quiero decirle que cuando nosotros ya estamos mirando por el club más de lo que miraba usted. No, Le más del estamos fútbol. A mí no me la cuente, pero más del fútbol que usted, que a mí no va a mirar nunca, porque a mí me gusta y usted no, partiendo por eso. Y que yo voy al fútbol y usted no va, porque todo el mundo sabe que a mí me gusta el fútbol y a usted no. A usted le gustan otras cosas. Pero usted no sabe lo que me gusta a mí. No lo sé, ni lo quiero saber, ¿eh? Ni lo quiero saber. Bueno, volvemos a... Ya está, contestada, ¿eh? Sí. No lo ha decidido. A ver, ¿y ha decidido qué hacer con la plaza de arquitecto? Tampoco, sí. Vamos a ver. La plaza de arquitecto, yo le comento todo, que no tengo ningún problema. Porque le leo un informe firmado por ustedes. Sí. Cuando sacaron a contratación lo de la rectoral, que por cierto, tampoco buscan a nadie de Ortigueira para pedir ofertas, y anda que no hay arquitectos en la zona de Ortigueira. ¿Está seguro? ¿Estás seguro? Sí, hombre. Porque fue adjudicado una persona de aquí, ¿eh? Ahí sí. Sí, Bueno, eso es. pues el domicilio social no está aquí, señor Bueno, alcalde. pero vamos No, a ver. no, vamos a ver nada. ANTA, arquitectos, el domicilio social no es en Ortigueira. Por lo tanto, no es de Ortigueira. ¿Qué es la de 17.000 o la de 3.000? La de 2.475 más IVA. Pues por eso. Pero no es de Ortigueira. Bueno, pero está aquí trabajando en Ortigueira. Bueno, pero no es de Ortigueira. Bueno, pues Es sí. de, no sé si Narón o Ferrol, no sé dónde. Pero Usted sabe los dónde es. vecinos se ahorraron 13.000 euros. Bien, los vecinos ahorraron como 13.000 euros. ¿De qué? La diferencia con la mayor son 13.000. Ah, porque hubo uno que, hombre, es que yo no, el peor hizo yo este no sabe o que iba a hacer. Este igual pensaba que tenía que hacer la obra también. Pero mira, tendo en conta que é necesario, dicen Ah, un ustedes. momento, eh. En los 2.500 euros que tiene ahí, el 70% es proyecto, que ya lo entregó y ya se va a pagar ahora cuando se pueda entregar la factura. Y el 30% es dirección de obras. Sí, claro. Que está incluida ahí. Usted eso nunca lo vio en su gobierno. Hombre, perdón, pero hombre, Nunca, por favor. nunca, nunca. Por favor, hombre, no me habla. Está ahí, los proyectos están Pues todos ahí. mire, los hombres, claro que no, ¿cómo que no se contrataban las direcciones de obra? Ay, Hombre, Dios claro. mío, cuánto tiene que aprender uno, Aparte, mire. ahí va el 30 y el 70. Mire, ¿Eh? que es El necesaria una contratación externa de dichos servicios, ya que el Concello no dispone de los medios personales y materiales adecuados para realizar. Si estuviera arquitecto, ya se lo No, hacía. pero le voy a explicar. A ver, pues explíquenos. Explique. Porque llevan 9 meses sin arquitecto. Usted, no, pero le voy a decir, este es un Sí, ayuntamiento, diga lo que quiera. un ayuntamiento pequeño como muchos de Galicia y alguno más grande, de 20.000 habitantes, y no tiene arquitecto, puede tener un arquitecto técnico, como es el caso del Concello de Ortigueira, ¿no? Tenemos un arquitecto técnico, y usted tenía un arquitecto técnico, un arquitecto superior, un asesor de obras y urbanismo. Para el plan general que lo tiene parado. Un momento. Yo le digo lo que tenía usted. Sí. No es más normal que aquí en el Concello de Ortigueira tengamos una persona, sea un arquitecto técnico, como es el caso, y que tenga conocimientos de urbanismo, y no tener un arquitecto superior. Eso por un lado. Porque nosotros no estamos para pagar Entonces no la va a tanto sueldo. convocar, me lo está diciendo. Ese es un dato que ya le daré en su momento. Pero yo estoy Yo, la preguntando. idea de momento es intentar solucionar las cosas de otra forma, porque hay más soluciones que contratar una persona más para el Concello de Ortigueira. Podemos tener una asistencia técnica como tenía usted con Víctor, ¿por qué no lo contrató usted, no sacó esa plaza usted en su momento? Creo que Claro, quería, pues, claro. por supuesto que le iba a sacar. Hombre, claro. Claro que sí. Claro, Hombre, pero- ¿tiene usted alguna duda? Claro, no, pero, Claro. pero hacía bien, era su gobierno. Claro. Usted podía hacer lo que pero sea. Yo estoy preguntando que diga lo que va a hacer. Nosotros no vamos a hacer eso de momento. Vale, no es Nosotros vamos a buscar otras soluciones, que hay otras soluciones. Ahora mismo, si tenemos un servicio que nos venga aquí pues 2 días a la semana, lunes y jueves una persona que asesore en los temas de urbanismo, igual es suficiente. O a lo mejor con un día pues nos llega y nos ahorramos mucho dinero y no Non metemos a outra persona aí a ganar sus 30.000 euros al año, que es un dinero moi grande. Sí, entiende? Señor alcalde. Y tenemos un arquitecto técnico. Sí. ¿Usted por qué no gastó el dinero en formar a esta chica? No, señor alcalde, mire, yo se lo explico. Claro, ¿por Yo qué? se lo explico, porque el servicio, la gente, los funcionarios están para dar un servicio a los ciudadanos. Y las licencias se daban en tiempo y forma. Y hoy hay gente que pierde subvenciones porque ustedes no les dan las licencias No a tiempo. sé de ningún Sí, caso. pero yo sí. Dígame Pues quién. ya se lo diré. No, porque no le puedo decir, porque nombres y apellidos, porque la persona no quiere que salga pública, No, pero dígame lógicamente. quién es. Porque Le estoy nosotros diciendo que no estamos se lo puedo solucionando decir. otros temas. Pero usted sabe, pero ustedes dan las licencias de urbanísticas en tiempo y forma. ¿Cuánto tiempo tardan en dar una licencia, señor ¿Y alcalde? usted? Cuando ¿Cuánto? estaba el arquitecto ¿Cuánto? don Vicente Sambade en paz descanse, ¿Cuánto? ¿Cuánto ¿Cuánto? tardaba? Si hay alguna sin dar. ¿Cómo no? Pues será por algún motivo que pedían ¿Por algún documentación, motivo? Claro que sí, que se requería documentación y mucha gente luego Mire, no contestaba. yo Pero bueno, Se non se respecta a orde do día, eu voume No. para casa. Usted no quiere arquitecto, me parece muy bien. Podemos acabar o pleno. No, solo ya quedan 2 minutos, claro. Bueno, Señor Girón, ¿por qué tiene dos empresas del polígono sin licencia de actividad y licencia de ocupación? Ah, no sé, usted sabe. No, esa persona desde el año 2012 está entregando papeles por registro. Se los Usted traigo sabe. en el próximo pleno, si quiere. Pues usted sabe. ¿Por qué no se los dio? Pues No es tan sé, ágil no en lo ese sé. tema. Usted sabe. Yo no lo tengo que saber, lo tiene que saber usted. Yo no lo sé. Que yo se lo voy a resolver si puedo. Yo se lo resuelvo. Sí. Mire, usted ha prorrogado, no sé por qué hace un decreto de prórroga, porque se prorrogan automáticamente, pero prorroga los presupuestos. Llevan aquí 9 meses y no son capaces de presentar un presupuesto. No, a día de hoy no lo han presentado. No, no me diga que sí, porque es que no, no lo han presentado. Y ustedes prorrogan un presupuesto que yo creo, además, que está mal prorrogado. Porque sí, se lo digo, cuando se prorroga un presupuesto hay que tomar las cantidades del presupuesto anterior. Y el presupuesto anterior, del año 2015, si no recuerdo mal, era de ingresos de 6.800.000 euros. Y usted prorroga un presupuesto de 6.300.000 euros. Mi opinión es que está mal. Pero allá ustedes. Pero lo que la gente quiere es que ustedes, que iban a llegar con hacer un montón de cosas nuevas, regenerar esto y tal, lo primero que hace un equipo serio, trabajador, es presentar unos presupuestos. Pero al día siguiente. Pero es que ya estamos en el año siguiente, no al día siguiente, es que ya estamos 9 meses Yo le después. pregunto, ya está, le pregunto No, un no, tema. contésteme, ¿por qué no los presentan? ¿Es ilegal prorrogar No. los presupuestos? Dije yo que fuera ilegal. Vale. No. Usted hizo su gobierno a su manera. Sí. Es Usted me totalmente dice que no legal, va a hacer presupuesto. Es totalmente legal trabajar con unos presupuestos prorrogados. Sí, pero además- Ahora, eso es legal, ¿no? No me tiene nada que decir en ese sentido, ¿no? Ninguno. La cantidad del presupuesto, si hay un error, lo revisaremos. Yo Pero creo- estamos mi opinión. trabajando con ese presupuesto, ¿vale? Sí, claro. Lo Con el siguiente, presupuesto sí que hice yo que usted votó en contra. Bueno, puede ser. No, puede ser no, usted Vale, votó pero en contra. Pues no Y estaría ahora de está acuerdo. trabajando con ellos. Pero estoy trabajando con ellos, no tengo ningún problema. En el momento que quiera modificarlos, yo lo modifico. No eran tan malos. Señor Giro, ¿quiere decirme cómo voy a llevar el gobierno del Concello de Ortiz? No, hombre, no, yo le estoy Tranquilo, preguntando. relájese. Sí, yo estoy muy Hay relajado. ayuntamientos que llevan 6 años con el mismo presupuesto prorrogado año tras año. No hay Seguro. problema. Y yo, el presupuesto del Concello de Ortigueira, lo voy a hacer a mi manera y a la manera de mi grupo de gobierno, como queremos nosotros hacer las Pues haga. cosas, quitando de un sitio y poniendo de otro, sabiendo exactamente Hágalo. los ingresos que tiene y que usted dice que tiene reales todos los años, qué es lo que quiero saber y lo que me tiene que hacer y decir la auditoría cuándo la pueda contratar, porque hasta ahora no la pudimos contratar económicamente. Eso es lo que le quiero decir, porque no se puede hacer, porque si no había dinero para pagar esas facturas que tenemos ahora e que llevamos a reconocimiento extrajudicial de crédito, mal me pode meter a facer unha auditoría aí de repente. Entonces, cuando lo pueda hacer, ya saldrán los presupuestos. Bueno, pues No se bien. preocupe por que no se sean por Sí, los presupuestos. Sí que me preocupo. Usted tiene los presupuestos de su casa hechos. ¿Yo? Sí. Bueno, hombre, Bueno, vale ahí está. mucho. Mire, O prorrogó los del año pasado. dos cositas más. Una esta es simplemente comentárselo para que vea usted su nivel de eficacia. Ya se lo preguntó el compañero Legarreta. Usted dijo, y yo se lo repito, que usted arreglaba la calle del cementerio de Casa Rectoral en 5 minutos. Pues van 9 meses, Y menos señor mal que lo alcalde. 9 meses lleva. Lo que usted dijo y publicó, esto lo arreglo yo en 5 minutos. Esa es su eficacia. Y termino, una última pregunta, No, espera, señor. que le voy a contestar. Ah, bueno, Mire, sí, vamos sí, a ver. conteste. Volvió otra vez Pero- con el tema de la casa rectoral y de Sí. su invento que tiene ahí, ¿eh? Sí. Porque ese era un invento que tenía usted en ese momento. Si las cosas estuvieran bien, si el proyecto estuviera correcto, si tenemos las autorizaciones de patrimonio correctas del trabajo que hay que hacer, y lo más importante, si tenemos el dinero. Disponible para poder hacer esa obra en un mes estaba lista. Bueno, pues en 2 meses. Eso es eficaz. Pero usted sabe la situación económica que dejó, usted sabe el proyecto cómo estaba, usted sabe que no coincidía con patrimonio, y le voy a decir, menos mal que no se me ocurrió darle solución a la casa y tirarla, porque era mi ruina. Y usted lo sabe perfectamente, pero usted empujaba a que lo hiciera. ¿Mm? Yo le pregunto. Usted no me dice, Yo le cuidado, pregunto. Cuidado, que aquí. No, pero el arquitecto se lo dijo. El que tenía yo ¿Qué le contratado, se lo dijo a usted. ¿A que sí? No. Ah, no. No. No mienta, señor El Otávio. arquitecto, el No arquitecto mienta. No No mienta. No, Mire, termino con una última pregunta. Una última pregunta para terminar, señor alcalde. En las pasadas Navidades se instaló una carpa ahí en la zona del puerto, ¿no? Que, por cierto, hace un mes que le pedí que me pasasen todas las facturas de las carpas contratadas y aún no me las dan. Pero sigo esperando, no pasa nada, que tengo tiempo. Pero hubo unas fiestas que ustedes anunciaron, Ortigueira Turismo, Concello de Ortigueira y todo esto, ¿no? Bueno, lo publicaron ustedes, ¿eh? El viernes 25 y el día de fin de año lo organizaba la Comisión de Fiestas de Santa Marta de Ortigueira. Pero el sábado 26, a las 12 de la noche, Ortigueira Turismo y Concello de Ortigueira organizan un DJ, un baile y todo eso, una carpa climatizada, correcto. Y hay una barra instalada que pone que con cada consumición se regalarán rifas para el sorteo de baile de fin de año. Bien, la pregunta es muy sencilla. ¿Para quién fue el dinero que se recaudó en esta barra el sábado 26 de diciembre? Pues no lo sé. Sí, ah, no. Para la comisión de fiestas. No. Sí. No. Sí. No. No. Yo, El sábado ellos trabajaron el Autorizado. viernes 25 y el día de fin de año. El sábado 26 el dinero no fue para la comisión de fiestas. Eso se lo tiene que preguntar a la comisión de fiestas. No, ya se lo pregunté. La autorización la tenía, no. Ya se lo para pregunté. trabajarla, no. Pues ese día ese dinero no fue para la comisión de fiestas. Pues si no me la aclaran aquí, lo van a aclarar en otra instancia. Yo, no hay ningún problema. Pues yo no sí. tengo nada que ocultar, y menos con un tema Yo no digo que de te una ocultar. barra. Ese día el dinero no fue para la comisión de fiestas. ¿Para quién fue? No lo sé, es lo que le pregunto. Yo pasé por allí, yo vi a gente trabajando. Y como yo había mucha gente allí tomando algo, yo no tomé nada ese día, es cierto. Punto. Pero lo vi. Pregunté a la comisión de fiestas: "Oye, ¿esto es para vosotros?". Dijo: "No, fue lo de ayer, lo del viernes, y es lo de fin de año. Lo de hoy no es". Entonces yo pregunto, ¿para quién fue ese dinero? Yo no se lo puedo decir. Pues respóndamelo en el siguiente pleno. Pues Porque si no, responderemos lo que porque si no lo preguntaremos en otro lado. Pues bueno, pregúntelo donde quiera, pero Ya, claro, perfecto. nosotros le dejamos esa carpa a la comisión de fiestas y ellos trabajaron la barra esta para generar ingresos que falta les hace para las fiestas, pero yo le digo que del sábado, yo para mí, que sería para ellos. Yo no sé si ellos tenían otros acuerdos o lo que sea. Pues No, traeré ni una Marta no me dijo declaración, nada. Traeré firmada, si me la quieren firmar, lógicamente, una declaración firmada por ellos de que ese dinero no fue para ellos. Sí, que traiga lo que quiera. Yo me preocuparía de eso, por supuesto que sí, me voy a preocupar de saber qué pasa ahí, pero también voy a preocupar, nos tenemos que preocupar de la comisión de fiestas de este año. Sí. ¿Cómo vamos a hacer las fiestas? Y de la Eso sí, que ese es un tema que también tendría que saber usted, ¿no? Yo nunca fui de una comisión de fiestas, usted sí. Sí, pero Así que vuelva a serlo. Bueno, pues Vuelva a serlo. Y si tengo que volver a serlo, soy. Pues ya sabe. Todo sea por nuestros Anímese, que con lo que cobra de los vecinos bien puede. Levantemos la sesión. Muchas gracias a todos. Por parte dos veciños de Cubía, eu creo que merece un aplauso. Por parte dos veciños de Cubía. O resto peleade a que fai Para eso está. Ya.